Boas tardes. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de xullo. Primeiro punto. Primeiro, eu vou a facer un resumen de cada punto do que consta no expediente e do que hai que aprobar. E despois, pois, o alcalde, os que sean de votar, pois xa dá para a votación ou falar e despois a votación, vale? Entón, o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior do 30/6/25. Todos. O segundo punto é o calendario de festividades locais, que se propón está dictaminado favorablemente pola Comisión de Facenda do 16/7/25, se propón o 17 de agosto e o 24 de setembro, porque antes era o 24 de xuno, pero agora é festivo local. De acordo? Estamos todos de acordo? Sí. Votos a favor? O seguinte punto é a audiencia de modificación puntual da número 4 do Pexón de Sanxenxo. Consta... No, de Barro. De Barro, sí, de Barro. Consta de dictaminar para a Comisión Urbanismo 8/7/25, informe da secretaria de non presentar alegacións porque non acepta para nada o Concello de Follo. Soy dar conta. Moi ben, punto 4. Isto tamén é dar conta o período medio de pago do segundo trimestre. Tamén está determinado ben pola Comisión de Facenda por unanimidade 16/7/25. O 16/7 xa non vou a repetir porque é a mesma comisión. E entonces o período medio de pago da entidade son 25,11 días. O ratio de operacións pagadas 21,62 días. O importe das operacións pagadas 1.783.505,99 euros. E o ratio das operacións pendentes son 39 días, 15 días. O importe das operacións pendentes ascende a 442.645,82 euros. Para dar conta. Dar conta da execución trimestral do segundo trimestre 25. Está tamén dictaminado pola Comisión de Contas, consta informe da interventora municipal que indica que si se cumpriu o dar información das entidades locales ao Ministerio de Facenda. O seguinte, punto 6, dar conta tamén a proposta de cambio de finalidade de crédito. Hai unha obra que é mellora de camiños municipais, consta informe da interventora, de o ramal dereito, Sartal, esquerdo, Rúa Sartal, Camiño Foiteriñas, do Souto, Camiño Costa Arriba, liña 1, provincial, lote 1, ramal dereito, Rúa Sartal. Bueno, aquí hai unha liquidación de 3.264,62 euros que non ten crédito e entonces o único que se cambia para a outras bolsas vinculadas, a 1 e a 6. Vale? Sí, foron favorables. Xa o dixen, dictamen de comisión de... Sí, pero bueno, digo a nosa votación. A nosa votación, quero decir, no dictamen. Pode ser favorable, nos votaremos. Estamos todos de acordo? Sí. Sí, mantemos, vale. Non, isto é dar conta, isto non fai falta. Isto non fai falta. Isto vai ser a proposta final de día. Sí. Sí, este darse por enterada e la leva al pleno para que se dé. Nesta non hai que votar. O seguinte é a adxudicación operacións de préstamo 25. Consta a acta da mesa de contratación do 15 de xuño do 25, informe da técnica de contratación para a documentación de concertación do contrato de préstamo, para facer a documentación de 897.330,63 euros. Foi dictaminado favorablemente por Facenda 16/7/25, 6 a favor do PP, ningún voto en contra, 2 abstencións PSOE e Bloque, dos 8 concelleiros presentes, sendo 11 o número total de membros. E entonces se acordou propoñer a adxudicar a favor do Balco Bilbao Vizcaya Argentaria, por ser a mellor oferta presentada, o contrato de préstamo para ano 25, importe 897.330,63 euros, un prazo de 12 meses, 2 anos de carencia e 2 anos de carencia de 12 anos, 2 anos de carencia e 10 de amortización. Soy despistada, pues hasta y de amortización. 12 meses. Bueno, xa entendo.
Votación. Estas hai que votar. Sí. Sí. Quería intervir neste Vale, punto. sí, vale. Ah. 7. Sí. Bueno, primeiramente, boa tarde a todas e a todos. Bueno, quería intervir neste punto, primeiro, pois, para manifestar cal vai a ser o voto por parte do Bloque Nacionalista Galego. En base ao recollido, pois, cando se truxo aquí a operación de préstamo, votamos en contra. Manifestamos cales eran os motivos de votar en contra dese préstamo, pois os motivos eran que non compartimos que en menos de 2 anos se soliciten 3 préstamos por parte do actual goberno e tampouco estamos de acordo coa xestión económica que está realizando. Polo mesmo, e sendo coherente co voto que fixemos no anterior pleno, pois en este caso vai a ser a adxudicación, pois mantemos o noso voto en contra. Máis nada. Sí, por parte do Partido Socialista vamos a votar tamén en contra. Cando se truxo este asunto hai uns plenos, insistimos en que estamos totalmente de acordo en que se fagan os investimentos en Poio e se executen os proxectos, pero non podemos estar a favor de un goberno que cando estaban na oposición se cansaron de prometer que había outra forma de gobernar e que en canto chegaron á alcaldía comezaron a facer exactamente o contrario de aquilo que lles dixeron os veciños cando lles pedían o voto. En canto chegaron á alcaldía levan apenas 2 anos e acumulan xa 3 préstamos con este. Un novo préstamo que están a adxudicar agora de 900.000 euros, suman xa 2,5 millóns de euros de débeda bancaria e que, ademais, é un préstamo que se aproba con 2 anos de carencia, co cal non vai a comezar a pagarse ata o 2027. É dicir, están deixando xa a súa herencia ao seguinte goberno do próximo mandato. Nós non podemos estar a favor de unha forma de gobernar que fai exactamente o contrario do que prometeu na oposición, porque iso para nós é un fraude. Hai que ter palabra e hai que manter a palabra que se dou, e por este motivo, igual que fixemos cando se trouxo o préstamo, vamos a seguir mantendo o voto e vamos a votar en contra neste asunto. Moi ben, decir, simplemente por contrastar varias cosas que fixeron, este goberno, cando chegou, con este sería o terceiro préstamo, pero vamos a facer un resumen. O primeiro préstamo que se pide foi votado de forma favorable por todos os grupos porque era para pagar facturas que vostedes deixaron do seu anterior goberno. O seguinte préstamo era para comprar a gardería de Campelo, a antiga gardería, para facer o centro de día e para pagar outra parte, con este caso con facturas. Se non recordo mal, o Partido Socialista se abstuvo e o BNG votou en contra. E este terceiro préstamo nós non pediríamos, pero lle podrían decir aos seus compañeros de Madrid, como fan outros compañeros do Partido Socialista, que nos deixaran utilizar os remanentes aqueles concellos que na liquidación do presuposto 2024 tuvemos un superávit. Logo temos 2.300.000 euros que podríamos gastar e seguramente se nos deixaran gastar non tendríamos necesidade de pedir este préstamo. Pero fíxese vostede que somos responsables que de 2.300.000 solo pedimos 1 millón de euros. O mesmo que amortizamos, por eso non se incrementa a débeda. E como ao final, en este caso, no outro pleno, dixemos que íbamos a traer o informe do tesoreiro donde nos decía os datos do que supoñía a amortización do préstamo que fixemos, pois eu leo textual. Así podemos estimar un total do custe de xuros para a operación Vicente 663.955,07 e para a operación que resultaría de amortización 426.969, o cal supón un aforro de 236.000 euros 987.000. Ademais, a cuota de amortización anual reduciríase nun 35,79%, o cal podría supor en torno aos 70.000 euros anuais. Nos entendemos que esta operación é boa, é dicir, a nós non nos gusta facela
porque para nós o mellor sería utilizar eses remanentes que existen e que temos máis de 2.300.000 euros para utilizar, pero unha decisión do Goberno do Estado impide, en este caso, como se fixo en outros anos anteriores, poder utilizar ao Concello de Pollo e outros concellos. Isto non é unha demanda só do Concello de Pollo, incluso de alcaldes socialistas, como pode ser o caso de Villagarcía, como pode ser incluso o caso do Concello de Pontevedra gobernado por nacionalistas e outras institucións que están pedindo utilizar os remanentes. Logo, que vamos a conseguir con isto? Primeiro, non incrementar a débeda do Concello. Todo o contrario, se aminora. Se aminora os custos porque o tipo de interés é máis baixo. E terceiro, se consigue facer as obras, porque está moi ben decir estamos de acordo coas obras, pero, sin embargo, non nos din como os iremos a pagar. Logo, para poder licitar o Parque de Lourido, para poder licitar os baños de Campelo e outras obras, o Servicio de Contratación e Intervención e Secretaría o que nos piden é ter financiación para poder facer esa licitación. Logo, non vale intentar quedar ben as dúas partes, é dicir, vostedes cando están votando en contra no expediente, de forma indirecta, están votando en contra a que se construa o Parque de Lourido, porque desde o primeiro momento, nese expediente, nós non podemos chegar aquí e decir vamos a pedir un préstamo pero non sabemos para qué, senón que desde o primeiro momento ese expediente ven vinculado a que actuacións queren facer vostedes co préstamo que van a pedir? Reforma do Parque de Lourido, baños, a construción dos baños, en este caso de cabeceira, pagar unha sentencia do anterior goberno, pagar uns terreos que quedaron nunha execución de obra que non se chegou a un acordo coa propietaria e agora nos temos que pagar. É dicir, pero eso sabía no primeiro expediente, logo se sabía para que se pedía. Non se pide para un gasto libre do goberno actual. Por eso, nós creemos que a operación é boa para os veciños, non se incrementa a débeda, todo o contrario, se reduce, e, por outro lado, conseguimos facer actuacións e demandas históricas que existían neste Concello. O que non se pode xustificar necesidades e proxectos para pedir un préstamo que o que vai a facer vostede é pagar facturas que tiña pendentes por non ter previamente orzamentadas. Se vostede quería levar a cabo eses proxectos, tiña que telos incluídos no seu orzamento, cousa que non fixo. Lle recordo cal era as inversións que vostede levaba, cero. Con respecto ao informe, fai mención ao informe do tesorero, pero en cambio non fai vostede mención o informe da interventora, donde alerta que executar un novo crédito vai a supoñer por en risco o principio de estabilidade orzamentaria. É curioso tamén que en reiteradas ocasións vostede faga mención a que existe unha lei de ámbito estatal que non permite executar o remanente, cando foi o seu colega Montoro, do Partido Popular, quen puxo en activo esa lei. Igual tiña que iniciar ou empezar solicitando o cambio. E recordo yo, díxenlle no pleno pasado, e o volvo a decir neste, presentamos sendas mocións neste pleno solicitando o noso rexeitamento a que se puxera en activo esa lei, porque supoñíamos que ia a ser un estrangulamento para as institucións locais e non contou co apoio do Partido Popular. Debe de ser que antes estaban na oposición, agora están no goberno e cambiaron as lentes e a maneira de entender as cousas. Nos estamos de acordo con que se fagan proxectos, pero non estamos de acordo coa súa xestión económica. O orzamento dun concello e a xestión económica é o que define a maneira de gobernar e o que este goberno quere para o seu concello. Pedir 3 préstamos en 2 anos, dende logo, non identifica o que vostede dixo cando estaba na oposición, agora facendo o peor, e moito menos dimana dunha boa xestión. Entonces, coherencia falta bastante, a vista está. Vostede pode xustificar este préstamo como vostede queira, pero a realidade é que este préstamo pídese para pagar facturas que neste momento non teñen orzamento. Inda así, non se executan o total das facturas que están pendentes e que moitos proveedores van a ter que seguir agardando para poder cobrarlas. Mais nada. Sí, coitamos unha vez máis as desculpas do alcalde respecto á liquidación. Xa llo dixemos, volvemos a recordarlo, que esa lei a que vostede fai referencia chamase Lei Montoro. Se lle sona, pois, Cristóbal Montoro está ahora de máxima actualidade, bueno, porque está imputado por cohecho, prevaricación, tráfico de influencias, corrupción
etc. E son os referentes, os grandes referentes da xestión económica e financiera do Partido Popular. Foi aprobada no ano 2012, estaba Mariano Rajoy de presidente do Goberno, foi el quen aprobou esa lei, e sigue vixente a día de hoxe, porque o Partido Popular quere que siga vixente. Entón, deixe de poñer esa disculpa porque non lle vai a servir. Ademais, tiña que ter tido a previsión, cando aprobamos a principios de ano os orzamentos para ano 2025, de incluir eses proxectos tan importantes para o noso municipio como os que agora utiliza para pedir este novo préstamo e, ademais, lle sirve para pagar facturas deste goberno actual, facturas súas que ten aínda sen pagar e que as pequenas empresas e os proveedores siguen agardando por cobrar eses traballos que fixeron. Mire, vostede, cando estaba na bancada da oposición, vostede mesmo e tamén a quen tiña daquela como portavoz en asuntos económicos, a Sergio Pereira, cansáronse de votar en contra cando se pedían créditos, cansáronse de decir que había outro xeito de gobernar e que había que buscar outras vías de financiamento. Nunca fixeron, por certo, ningún tipo de proposta ou nunca dixeron onde se podía atopar ese financiamento. Chegou o momento entón que, estando gobernando, pois a ver se é verdade que este grupo de goberno sabe por fin cales son esas vías de financiamento que se poden atopar. Vemos que vos o único que sabedes facer é recurrir, e van tres, unha vez máis, a outro crédito. Vemos que, ademais, o Concello atendido non está conservado, non está, os veciños non teñen ni máis ni mellores servicios. Cal é a realidade? 3 préstamos en 2 anos, o goberno cos salarios máis caros da historia deste municipio, con máis asesores que nunca, e o Concello máis desatendido. Esa é a realidade que temos. Ben, esa é a súa realidade, que é moi distinto que esa a realidade. Solo incidir un pouco. Montoro está bastante de actualidade, pero lle rouba bastante Coldo e Ábalos e os seus negocios familiares do presidente do goberno, pero bueno, eu creo que estamos no Concello de Poio, non vamos a ter debates do Congreso para aquí. Mire, con respecto ao volumen de endeudamento do Concello de Poio, creo que tan mal non estamos facendo, porque en decembro de 2024 na liquidación era do 48,41%. Cando vostedes estaban gobernando, por exemplo, na liquidación do 23 era o 60,60%, e no 22 o 55,19%. Logo, tan mal non estamos facendo. Logo, aquelo que dicíamos na oposición o conseguimos no goberno. Primeiro, que conseguimos? Non incrementar a débeda deste Concello, porque vostede sabe que o mismo que pedimos é o mismo que amortizamos. Logo, quere decir que non incrementamos a débeda. Segundo, despois de moitísimos anos, por non decir que aquí hai xente que non recorda cando preguntamos isto en varios servicios do Concello, se baixan os impostos, aprobaron 3 baixadas de impostos neste Concello. Anteriormente, como moitos se conselaban, ou en moitos casos, como foi o caso da pandemia, en plena pandemia, se subían os impostos. Logo, por primeira vez, en moitos anos, se baixan os impostos. Logo, baixamos débeda, liquidamos de forma positiva o 2024 e pagamos as facturas que vostedes deixaron sin pagar. Ben, dito isto, para nós é fundamental estas actuacións. Nos respetamos o seu voto, está clarísimo. Pero vostedes o que pretendían era que nos quedásemos bloqueados. Primeiro, por como nos deixaron o goberno. Nos, cando chegamos aquí, tiñamos máis de 1 millón, que ao final pagamos máis de 1.600.000 euros en facturas sin pagar, e todas as partidas, cando chegamos aquí no mes de xullo, estaban totalmente agotadas. Todas. Logo, nos tuvemos que ir traballando sin partidas para poder chegar a final de ano. E despois de casi 2 anos, que faremos ahora neste mes de xullo, pois neste só ano, neste Concello, hai 12 millóns de euros en inversións que fomos capaces de conseguir de outras administracións. Logo, claro que hai outra forma de gobernar. E agora que realmente o que lle molesta, con esta operación nos vamos a conseguir o Parque de Lourido, que levaban anos con esa reforma e esa demanda. Uns baños públicos en Cabeceira que ano tras ano estamos gastando un dineral en pagar baños portátiles que despois desaparecen e así vamos a poder ter un servicio permanente. E para poder pagar tamén
ás beirarrúas de Campelo. O que máis? Decían vostedes, usted pide un préstamo para pagar facturas. Mentira. De 10 euros, de cada 10 euros deste préstamo, 8 son para inversións. E os outros son para problemas que heredamos. Por exemplo, sentencias que vostedes perderon contra constructoras que non lle aceptaron cando pediron a revisión de precios en plena pandemia. Terreos, como é o caso de Vilanova, que entraron en propiedades privadas sin ter o permiso. E algunha máis vai a chegar da súa época, porque xa estamos avisados aquí. Para obras que fixeron no seu mandato. E un pequeno resto para pagar facturas pendentes, pero moi pouquiña cousa. Logo, non veñan a decir vostedes a demostrar outra realidade. E despois, cando di vostede o goberno máis caro de historia, se equivoca. Hai un informe de intervención onde di que este goberno é máis barato. Os asesores tampouco. Xa lle dixo a interventora, se contestou que este goberno non tiña asesores. Ten persoal eventual. Un que xa tiñan vostedes, que como comprenderán, cando chega un novo goberno, o que facemos é cambiar unha persoa vosa de confianza por outra do goberno, como é normal, e a maiores se incrementa en este caso, un novo persoal eventual que xa miraremos, porque o que se lle pode asegurar é que o día que nos marchemos daqui non vamos a deixar ningún problema. A ver se dentro dos meses vostedes tiñan persoal eventual que nos vamos a ter que trasladar a funcionarios. A ver, o que non vamos a facer é o que facían vostedes. Nos non vamos a deixar problemas. Logo, nos o que temos moi claro é que vamos a dar respostas a demandas históricas. E hoxe, con este préstamo, que oxalá non tuviéramos que pedir, pero eso xa é o problema de Pedro Sánchez, que nos impide utilizar os 2.300.000 euros de todos os veciños de Pollo, esa é a realidade, porque nós ainda temos 1 millón máis para gastar, pero non nos deixa gastar o goberno de Pedro Sánchez, porque temos máis donde actuar, pero como non nos deixa gastar o goberno do Estado, por eso non podemos utilizar. Pero a realidade é que hoxe aquí o goberno vota a favor das beirarrúas de Campelo, da reforma do Parque de Lourido, da construción dos baños en Cabeceira, de pagar débedas que vostedes deixaron. Sin embargo, a oposición, o BNG e o PSOE votan en contra de todas estas actuacións de forma indirecta. Moi ben. Pois nada, votamos. Sí? Votos en contra? A proposta é axudicar o préstamo de 900.000 euros? Sí. Quero ter claro cal é a proposta que vamos a votar. Para a construción... Porque unha vez máis... Sí, claro. Para a construción, comprometer no expediente, Sí, por favor. Cabeceira... Podemos ler o título da proposta que vamos a votar. A favor do Banco Bilbao Vizcaya Argentaria S.A. por ser a mellora oferta presentada o contrato de préstamo para funcionamento e investimento no ano 25 por importe 330,63, prazo de 12 anos, 2 anos de carencia e de amortización. Vale. E segundo, despois notificar o acordo. Pois votamos. Venga, votamos. Ben, votos en contra? Votos a favor? En contra cantos do? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Contra 6 votos. E a favor? 10. A favor? 10. Vale, ya está. Seguimos. Punto 8. A ver, revisión de precios da concesión do contrato de xestión. Isto vai tosos. Bueno, consta informe de intervención no que di que o IPC foi positivo, 1,9% tal, e di que a revisión de precios positiva é de 16.865,95, quedando un precio base de xa con IBE 1.008.980,62 e que na cláusula 33 do pliego de cláusulas técnicas procedería unha bonificación a concesionaria por as toneladas facturadas a Sogava no período de referencia 1.634,10 sen IVA. Consta o informe do enxeñeiro e da proposta de alcaldía nos mesmos termos que o que acabo de ler. Foi dictaminado favorablemente por Facenda 16 de 7 de 25, a favor 6 do PP, ningún voto en contra, 2 abstencións de PSDG, PSOE e Bloque, dos 8 concelleiros presentes, sendo 11 o número tal. Entonces, o que se propón é prestar aprobación a revisión de precios do contrato de xestión de servicio público de recollida, transporte, transferencia de residuos sólidos urbanos, limpieza viaria, lavado, limpieza de contenedores no termo municipal, a partir do 1 de xuño de 25, con importe de 917.255,11 máis o IVA o que lín aites 1.808.980,62. E de segundo, aprobar a cuantía de 1.634 máis o IVA do 10%, que é a bonificación a concesionaria por as facturas
facturas deste tempo. Aquí non é que este é para dar conta. Pasamos ao seguinte, porque este non está... Bueno, non, hai que prestar a aprobación. Sí, é que pensaba que era dar conta. Vale. Queremos facer varias aportacións neste punto. Por unha parte, facer mención ao informe de intervención que no mesmo fai precisamente a alusión a esa cláusula 15 do prego que dende o BNG vimos denunciando que se incumpre dende xuño de 2023 e en base a esta alusión que se fai por parte de intervención solicitamos unha acta de recepción do material que a día de hoxe sigue sin constar incluída neste expediente que creemos que é importante que constase incluída, sobre todo cando a propia interventora fai mención á mesma e alude, ademais, esa acta con data 4 de xullo, pero que conta a partir de maio, según o que se recolle na acta. Dende o BNG solicitamos copia da acta, se nos facilitou a copia da acta, pero, por exemplo, os compañeiros do Partido Socialista entendo que non a teñen porque non consta no expediente, entendemos que un documento... Perdón, Marga, a copia verdadeira ou non? Sí, dixen que a tiña, sí. Pero que non... A cláusula que dices a 33 ou a 15? Perdón, é a 15, sí. Sí, pero me gustaría, pido ao alcalde que, por favor, poder rematar a intervención sen que se me interrumpa e logo xa despois que se me... Non, simplemente tiña dudas porque estaba entendendo que eu tiña entendido, según me transmitiran dos servicios, que habían trasladado a acta. Sí. Ben, a cláusula número 15, en base precisamente a ese escrito que presentou o BNG. Se nos facilita a copia da acta, despois de pedila aquí en comisión, pero non obra no expediente, que entendemos que debería de obrar o expediente para que todas os concelleiros da oposición pois teñamos acceso á mesma. Nesa acta se fai mención a diferentes vehículos que foron entregados, pero nos entendemos que se sigue incumplindo o contrato con Valoriza, primeiro porque leva 2 anos incumplindo a entrega deses vehículos, segundo porque non se lle emitiu ningún tipo de sanción á empresa que nos teñamos constancia, a non ser que vostede hoxe me dé unha información que nos non temos. E, por outro lado, ademais, teño que lembrarlle que no 2020 vostede solicitaba que se levara a cabo unha restricción do contrato de Valoriza por incumprimentos que vostede entendía que non se estaba facendo correctamente o servizo de recollida de lixo. Fíxese vostede. Simplemente para comparar a gravidade. Ahora estamos falando dun incumprimento que se recolle nas cláusulas, donde decía que tiñan que entregar un mobiliario unha vez que transcurriran 5 anos, dende xuño do 2023, e a acta de recepción é efectiva en xuño de 2025. 8 anos. Ben, e dende 2000... Perdón? 8 anos, bueno... 8 anos, cando foi o 2023. Ben, no 2020, vostede tachaba de demoledores os informes que alertaban dos incumprimentos do servizo. En cambio, aquí nos solicitamos copia dos informes de intervención donde facía mención a que se estaba realizando un incumprimento na execución do servizo. Posteriormente a ese informe da interventora do mes de marzo, posteriormente fan a acta de recepción no mes de xuño, co cal existen informes demoledores que indican que non se está cumplindo co servizo. Entendemos, por tanto, que existe por parte do Goberno pasividade, unha pasividade que vostedes non tiñan cando estaban na oposición, e dicirlle a todos os veciños que estén escoitando, porque dirán, bueno, eles na oposición pedían, e vostedes que facían? Sancionar a empresa. Sancionar a empresa. Que fixo o Goberno do Partido Popular? Nada. Sancionou a empresa? Non. A día de hoxe non existe ningunha sanción e hai un incumprimento.
por unha parte, complicidade e, por outra parte, ocultación. E falando tamén das cláusulas que se recolle no contrato, continúo na seguinte intervención. Non tes ainda hasta os 5 minutos. Si eu pediría que non, porque si non sei se me estades dicindo que teño que terminar a intervención, que teño que seguir, entón... Hai outro dos incumprimentos que nos entendemos que non é menos importante é que a día de hoxe vostede, como alcalde deste concello, sigue sin informar os veciños e a oposición onde está ubicada a sede de Valoriza no concello de Poio. E vostede saberá que hai un artículo que é o número 22 que di, ademais, que todos os veciños deben ter información onde se ubica a sede. E como os veciños poden ter información cando o alcalde de Poio non ten información e non facilita información de onde está ubicada a sede de Valoriza. Será que vostede tivo unha reunión cos veciños de Campelo e comprometeuse a que a sede de Valoriza non ia ser donde presuntamente está a día de hoxe, que é a carón da canteira da Graña. Entón, terá que explicar a todos os veciños que queiran ir a informarse donde está a nave de Valoriza ubicada. E vostede, como alcalde, responsable da xestión e de saber onde se ubica esa nave, debería de dar esa información que a día de hoxe coñece e non quere dar porque sabe que o compromete coa promesa que lle fixo os veciños de Campelo de que non iba a permitir que se ubicara esa sede aí. Pois sería máis lícito que dixera, pois sí, a sede de Valoriza está ubicada, situada a carón na nave da canteira da Graña. E non pasa nada, pero que non pode ocultar información. Continúo despois. Nosa información que temos a día de hoxe, antes do Partido Socialista, para que quede claro, é que a ubicación está onde estaba anteriormente, que é ao lado da Escola de Música. A día de hoxe é a información que temos. Entón, como veciña de Poio, se teño que dirixirme a sede de Valoriza, diríxome ao lado da Escola de Música, e ali están as oficinas. A información que temos a día de hoxe é que está ali ubicada. E se eu lle digo que como veciña de Poio me dirixín ali e ali non están as oficinas, vostede como alcalde que me di? Pois tendremos que consultalo coa empresa, pero a ubicación que temos neste concello é ao carón da Escola de Música. Entón, como vamos a votar a favor de que se aprobe unha subida de prezos cando temos serias dúbidas de onde está ubicada a empresa a día de hoxe? Sí. Boa tarde a todos e a todas que nos están a escoitar. Anticipamos pois o voto a favor do Grupo Socialista porque estamos de acordo con esta revisión porque así o establece a lei e tamén o corroboran os servicios técnicos do Concello. Ahora ben, exiximos ao Grupo de Goberno que faga cumprir o contrato á empresa, non? A empresa reclama os seus dereitos, os que lle establece a lei e fai o seu traballo. O Grupo de Goberno non fai o seu traballo porque non fai que a empresa cumpra o contrato. Estamos a falar limpeza de contenedores inexistente, non é deficiente, inexistente. Estamos a falar do cambio de contenerización que se tiña que haber feito fai 2 anos, incluso a implantación do 5º contenedor que está esquecida e está obligada por lei. Entonces, a empresa fai o seu traballo, reclama o que ten que reclamar, pero o Grupo de Goberno, pois, esquécese de facer o seu traballo. A empresa reclama, cobra e, pois, aquí os señores do Grupo de Goberno, o que lle competa a súa función, pois non se dice nada, non? Pasan de puntillas. Recordo, como ben decía a compañeira Marga, un pleno no que se truxe unha moción aquí no que se pedía a rescisión de contrato porque había un camión adscrito a este concello que facía un servicio puntual na illa e en Marín. Algo lóxico, se hai unha avería dun camión e a empresa establece outro servicio no outro lado, pois que haya unha axilidade e que se poidan prestar sin mermar o servicio aquí. E resulta que agora non se cumpre o contrato porque non se cambia a contenerización, non se limpian os contenedores, non se implanta o 5º contenedor.
non se fan limpeza de beiras rúas. Non me mire, non me faga así, alcalde. É que tendría Non se- conocer o pliego. non Como se lle fan- podes exigir unha empresa o quinto contenedor? O quinto contenedor non está no pliego de condicións. O Non primeiro está, que pero vostede ten a obligación de implantalo. Non di, claro, Non, digo, o concello, eles non. pero a empresa non lle podemos Evidente, exigir. non, home, pero é vostede dicir, ten di a obligación de barbaridades, implantalo. home, que Vostede ten a obligación de implantalo. Ten que falar con un pouco de coherencia. Falamos con moita coherencia, con moita coherencia. O único que non fala con coherencia aquí é vostede. Perfecto. Entonces, incluso no pliego do contrato está a limpieza urbana do Concello, as partes urbanas. Sabes que nas está a facer? O Concello, con personal do Concello. Vale? Vostedes teñen unha sede a carón da nosa, donde enfrente hai un jardín botánico. Vale? Pero non só ali. Vostede pasea polas beiras rúas de Pollo, do centro de Pollo, e é todo un jardín botánico. Igual agora me sorprenden e dicen que van a implantar uns jardíns botánicos en Pollo, igual mo teño que comer, non? Pero de verdade que Pollo está noxento. Noxento. Sí, todo o mundo di. Vostede pasea para arriba e para baixo, vostede pasea para arriba, para baixo para facerse fotos, para o fotocall, vale, para os holy parties, para facer moita propaganda, que é ao que se dedica, e non é capaz de mirar para os lados como está Pollo. Vale? Xa non lle quero comentar como está o rural. O rural está de pena. Vale? Entonces, vota a favor sí, porque o establece a lei e o corroboran os servicios do Concello, vale? Pero exiximos ao grupo de goberno que faga o seu traballo. Xa sabemos que lle gustan moito as festas. Para outra cousa, aparte das festas, que é traballar. Ben, xa lle dixen máis dunha vez, ainda non me dixo cal sería do Grupo Socialista, se vostedes gobernan, cal sería a festa que vostedes eliminarían. Ou non sei que festa non lle gusta, porque resulta que as protesta, pero despois lle gusta ir e presumir e agradecer. Logo, é dicir, deste goberno, se lle repetí máis dunha vez, non se implantou ningunha festa que houbera anteriormente. A única que se fixo a maiores é a festa dos maiores que eles mesmos pagan. Logo, nós, se vostede me di que eliminemos as festas de Fátima, as festas da Saleta, as festas de... Porque non son festas do Concello, son festas dos veciños. Incluso vostede é algún organizador de algún desas festas. Sí. Pois logo, decir, que me di? Festas. É dicir, nós non facemos ningunha. Todos sabemos que festas Ben, son. logo, repetimos, isto que se trae hoxe aquí non é un capricho do goberno, é dicir, logo me sorprende un pouco a afirmación da portavoz do BNG. Lle repito, isto é a revisión de prezos solicitada se informa na cláusula do prego de cláusulas administrativas polo que resta a contratación, donde o servicio expón que o prezo base do contrato poderase revisar anualmente. A revisión de prezos terá lugar transcorrido o primeiro ano de prestación efectiva do servicio e esta revisión efectuarase por referencia ao IPC interanual do conxunto nacional dos 12 meses anteriores, segundo os datos que se publique o Instituto de Estadística ou o organismo oficial correspondente. É dicir, isto non é un capricho que tenemos nós, é dicir, isto foi aprobado por vostedes cando se aprobou o pliego de condicións administrativas e que nós temos ahora que cumplir. É dicir, non hai máis. É dicir, isto non é un capricho que traen aquí. Isto hai un contrato donde se cumple e donde a empresa, según as cláusulas administrativas, pode exixir esa revisión. Ben, dito isto, se dixo por aquí que vostedes daquela exixían que os vehículos andaban en outros concellos e non era algo grave, non, é que esas son as consecuencias. É dicir, a vida útil deses vehículos se veu mermada porque vostedes sí que tiñan complicidade coa empresa e lle permitiron facer o que lle deu a gana. E por culpa deso, a vida útil deses vehículos foi totalmente deteriorada. Vale? Nestes momentos, nesta primeira ata que se entrega, hai a compra de 3 camións, de 3 furgóns, de carrillos e demais. Estes días se notificou, se informou tamén que chegaron 2 camións máis e que chegaron todos os contedores de carga traseira. Sabes que no noso concello temos o de carga lateral e a carga traseira. Os de carga traseira xa están no concello e me imagino que nos próximos días empezará a súa reposición. Os de carga lateral xa en este caso, nos presentaron a solicitude de compra e polo que temos entendido, entre finales de agosto estará aquí. Que a nós nos gustaría que todo isto fora o máis rápido posible? Totalmente de acordo. É dicir, nós estamos constantemente exixíndolle o que indica o contrato á empresa. Constantemente. E se convocou esa mesa de contratación a propósito por eso. E no momento que todo se este reposto é cando se fai o cálculo e cando se pode determinar, según a fecha de entrega de todo o material, cando se pode, en este caso, valorar de canto sería a cuantía polo retraso e de canto sería a sanción. Pero, complicidade ni nada, é dicir,
hubo unha mesa xa onde o que é a mesa de contratación revisa ese proceso e cando teñamos a acta definitiva de entrega de todos eses servicios é cando se pode facer o cálculo. Repito, a primeira ata de xuño entrega deses camións, agora viñeron outros 2 camións, os contedores de carga traseira están todos aquí e os de carga lateral nos informan que sabemos, en este caso sí que é efectivo que fixeron a solicitude de encarga para a súa fabricación e nos entendemos que finales de agosto deberían de estar no noso Concello para a implantación. Nos seguiremos exixíndolle todo o que lle podamos exixir á empresa, todo. Pero tamén lle podemos dicir unha cousa, é dicir, o que non podemos vir aquí e facer tal afirmación como que lle temos que exixir á empresa a implantación do contedor marrón, é dicir, eso vostedes saben que non está dentro do pliego do contrato e das condicións administrativas. Podemos exixir moitísimas cousas, pero o contedor marrón non é unha responsabilidade da empresa, sino que é unha implantación que ten que facer o goberno e a partir de aí, pois a miraremos quen vai a facer ese servicio do que é o contedor marrón. Repito, hoxe o que se trae aquí é cumplir ese pliego de condicións administrativas que foi aprobado no seu día cando se contratou a esta empresa e o único que estamos cumplindo é a legalidade que establece pois o marco xurídico e o marco legal no que é no proceso de contratación coa concesionaria dos servicios de basura. Nada máis. Moi ben. O ano pasado, precisamente, tamén se truxo esta revisión de prezos e dende o BNG votamos a favor, porque entendemos que é un trámite que obliga a lei, que hai que traelo e que ademais se recolle. Pero que, por outra parte, tamén formamos parte dun pleno onde temos que manifestar aquelas cuestións que consideramos importante e, aparte, a nosa labor é fiscalizar a acción de goberno e, na medida do posible, intentar detectar aquelas cousas que non se están facendo de maneira correcta. E, co noso voto e coas nosas manifestacións, pois exercer a presión para que vostede lle diga á empresa precisamente como ten que realizar as cousas. Vostede fala de compadreo. Eu non teño compadreo con ninguén. Porque ese vostede non ten compadreo, que non sei porque a día de hoxe non ten unha auditoría feita da empresa porque pasaron 2 anos, porque existen informes de intervención que ademais a interventora di claramente que se estaba incumplindo e vostede non realizou unha auditoría, cousa que non sí que fixemos cando estábamos no goberno. Eso é mentira, aos 6 meses pediu vostede, me parece, ademais. Pero fixo a auditoría? Claro, 6 meses de entrarse pediu un informe á empresa de seguimento do contrato. Non, nos pasou un informe... Pediu a copia vostede. Eu teño unha copia. Eu non digo se teño unha cousa por outra. Eu teño unha copia do enxeñeiro municipal. E da empresa que foi o seguimento da implantación do contrato. Non, da empresa non. Eu esa copia, bueno, pois facilítema porque eu non a teño. Non a teño. Os 6 meses de entrar aquí. Non a teño. Eu teño o informe do enxeñeiro municipal. Pero fíxese vostede que a interventora no informe que pon copia di o grado de incumplimento da cláusula 15, que é o que facíamos mención ao material que había que aportar, e ela di, con relación ao resto, non vou a ler todo, con relación ao resto da maquinaria e contenarización pendente de recepción, mantéñense as consideracións informadas. As consideracións informadas no informe de data de 4 de marzo de 2025, donde di que efectivamente por parte da empresa se está incumplindo. A mesma interventora municipal o recolle no seu informe. E por iso mesmo, porque consideramos que vostede non fixo o que tiña que facer coa empresa e, ademais, vostede foi máis que exixente cando estaba na oposición con cuestións bastante menores que as que están sucedendo, e agora que vostede está gobernando e ten oportunidade, non fai nada, non sancionou a empresa. E ademais... repetindo que para sancionar a empresa temos que chegar cando se ata de recepción para facer o cálculo do retraso de implantación do servicio. Pero si yo están dicindo os técnicos que estaba incumplindo e pasaron 2 anos. Pero usted non ve que convocamos a mesa de contratación para eso, para iniciar o procedimento. Mire, se vostede ten a copia da auditoría, facilítea, por favor, porque eu non a teño.
Eu me limito, primeiro, á información a que teño acceso e, segundo, ao que di a interventora municipal. Por ese motivo, inda sabendo, porque o ano pasado votamos a favor, porque entendíamos que, inda que se estaban facendo incumprimentos, bueno, se levaba máis ou menos un ano no goberno e que tiñan que ter vostedes tempo para poder, de alguna maneira, resolver este problema. Xa levan dous. Levan dous. E non fixo nada, non fixo ningunha sola sanción. Por iso mismo non vamos a votar a favor da aprobación de prezos e facemos un chamamento dende aquí, primeiro, a que se cumpla o contrato, a que vostede lle exija o que lle ten que exigir a empresa e, sobre todo, que dunha vez se aclare cal é a sede actual da empresa Valoriza, porque eu sí que creo que existe unha complicidade entre Valoriza e o goberno municipal, non sei se vostede, pero o goberno municipal, aí o deixo, para ocultar que a sede está ubicada na nave a carón da canteira de Graña. Non é menos certo que hubo unha solicitude por parte de colectivos veciñais que se personaron nesa nave e acudiu a policía local. É certo ou non é certo? Home, igual ten máis información vostede que a min da Policía Local. Non, eu teño información, se eu teño máis información da Policía Local que vostede, entonces ten vostede un problema. Que temos un problema, témolo claro, fai tempo. Eu teño información de colectivos que estaban ali personados e foi e compareceu a Policía Local sí ou non, porque se estaba realizando actividade nesa nave. Ali había personas e colectivos que estaban personando, que, bueno, ou se escoitarán o pleno, e se non, pois o mirarán, por suerte queda grabado. Entón, por todas esas cuestións, inda sabendo que o que trae hoxe aquí é un trámite legal e obligatorio, non vamos a votalo a favor. Vamos a absternos, porque o que queremos é que vostede lle poña as pilas á empresa, diga o que decía na oposición, execute e, sobre todo, aclare estes puntos que hoxe traemos aquí. Moi ben. Nos, simplemente para puntualizar, nosa empresa desde o minuto 1 lle exiximos todo, non o que fixeron vostedes. Partido Socialista? Sí. Bueno, antes, efectivamente, estaba falando, como falamos de moitas cousas, efectivamente, a implantación do quinto contenedor está claro que a ten que facer vostede, faltaría máis. Pero o que decía é que, entre outras cousas, que tamén lle reclamo que lle pida a empresa a nova contenerización, a limpieza viaria, a limpieza dos contenedores, obviamente, vostede tamén ten a obriga de implantar o quinto contenedor. É unha obriga, vale? Despois, vostede aquí dixo algunha vez en pleno, cando se lle preguntou por o retraso do incumplimento da cláusula 15ª do pliego, que sí que se lle abriu algún expediente, sí. Vostede aquí dixo que sí que se había aberto expediente. De momento non sabemos de ningún expediente. Evidentemente, o compadreo é seu. Vostedes decían que non estábamos compadreados, e nós estábamos compadreados coa concesionada, vostedes están na cama con eles. Eso está claro. Vale. Creo que desafortunada expresión nos tempos que corren. Sí, eu casi a retiraría. Entende a todo o mundo. Casi a retiraría. Vostedes dormen con eles, entón, quero decir. Podría decir, é unha expresión que entendémonos todos. Despois, vostede ten a arte... Vostede debía ser escaparatista en vez de ser... Porque vostede colle un maniquí e no mismo... Perdón, deixeme acabar a intervención. Se está enterrando máis. Deixeme acabar. Sí, bueno, pero eu ben sei o que digo, non se preocupe. Eu xa sei que lle molesta moito o que digo, porque digo moitas verdades, e usted di moitas mentiras. Entón, o que quería decir con isto é que usted debía ser escaparatista, porque a usted a un maniquí cambia o traxe 10 veces. Pero o maniquí sigue sendo un maniquí, por os traxes que vostede lle cambia. Venme a contar aquí unha milonga de que o camión, como estuvo 2 días aí nun sitio e fixo 50 ou 100 kilómetros, que se estropeou, e a causa deso foi de que se deixaran. De verdade estamos con esas? De verdade esa é a causa de que os camións se embelleceran antes? Non, esa é unha tontería das súas, vale? Unha desas chorradas que vostede di, que estamos moi acostumbrados aquí, por iso digo que vostede cámbialle o traxe ao maniquí moitas veces, pero o maniquí sigue sendo un maniquí, por moitos traxes que lle cambia, entende? Entón, faga cumprir o contrato á empresa, deixe de decir que non se pode saber cuantificar, pódese perfectamente cuantificar, está establecido, o pode facer polo tramos que van tardando, canto máis tarda, e despois
ao final fai contas, pero xa tiña que estar expedientada, vale? Pero eso non lle interesa. A saber, como di Marga, que se traen entre mans. Ben, a min hasta me resulta así gracioso que fale o Partido Socialista de Pollo de cambio de traxes, ou incluso diría eu de cambio de chaquetas, pero bueno, me parece ben. Miren, vostedes foron o maior cómplice que tuvo esta empresa. Aquí hubo contedores que pagaron os veciños de Pollo, que se repartiron por concellos como a Illa, polo Porto de Marín, e vostedes non lle dixeron nada. Compraron contedores os veciños de Pollo que foron repartidos por todos os concellos. É dicir, eso é verdad, porque aparte mira, pode evitar interrumpirme, porque aparte Vostede interrumpiu a mí. Perfecto. Vale, logo, si pode evitar ser un pouco respetuoso. Eu non o vou a interrumpir nunca, que vostede non contou. E vostede fale, e cando vostede acabe, lle digo. Cando vostede non diga a mentira, eu non interrumpo. Pero vir aquí gratuitamente e decir que foron contenedores de aquí para a Illa ou para Marín é unha absoluta falacia, é unha absoluta mentira. Eu entendo que vostede só estuvo 1 ano e 6 meses de concelleiro e non se enterou de moitas das cousas que pasou aquí. Eso foi aportado con pruebas gráficas, incluso aquí hubo unha comisión de seguimento donde foi recoñecido pola propia empresa que efectivamente tuveran que facer iso porque implantaran o seu contrato e non tiñan contedores. E aquí hubo unha comisión de seguridade. Igual non lle contaron, porque vostede ao final estuvo aquí 1 ano e 6 meses de concelleiro. Pero a realidade é esa. Hubo un seguimento donde incluso viñeron aquí a tomar declaración os propios traballadores e se recoñecía con elementos gráficos incluso como intentaron borrar o escudo do Concello de Pollo en contedores que foron no Porto de Marín. Eso está demostrado. Despois, se demostrou, e por moito que diga vostede, é dicir, a vida útil dun vehículo depende do tempo e do kilometraxe. Eso é algo técnico que se di sempre. Logo, non é o mismo que un vehículo faga o servicio só no Concello de Pollo a que un vehículo faga o servicio no Concello de Marín ou no Concello da Illa. Non é o mismo que un vehículo, despois de acabar o servicio, se vacíe ou a que quede cargado como quedaba moitas veces porque se recollía primeiro o Porto de Marín e despois se facía o Concello de Pollo. Logo, todo eso, daquela, aquí non se fixo nada e era o que nos denunciamos. Incluso chegou a haber momentos que nos aportamos gráficamente como na recollida selectiva se xuntaba todo no mesmo camión despois de os veciños aportar en distintos contedores. Para nós, nos gusta o servicio da empresa? No. Pero cal pode ser a alternativa? En este caso, nós o que estamos intentando é que todos eses servicios se implanten. A nós nos gustaría mellor rescindir o contrato? Seguramente. Pero sabe o que pode supoñer eso? Que haya que incrementarlle o servicio de basura aos veciños de Pollo. Por eso non facemos. Porque nós temos que defender os intereses dos veciños. E como vostede sabe, ou debería saber, xa que presumen tanto de xestión, si fai un repaso de todos os contratos que saliron nos últimos anos, meses, poño o exemplo, o Concello de Soutomaior, por exemplo, mire o que pagaban e o que teñen que pagar. Logo, nós temos que xogar con eso. Primeiro, con un mal contrato que fixeron vostedes. Con unha empresa que non é a que nos gusta, que contrataron vostedes. E nós temos que torear con todo eso e ao mesmo tempo temos que defender os intereses dos veciños. Porque para nós, oxalá poderíamos rescindir o contrato, pero que pode suceder con eso? Que se hai que implantar un novo contrato, pode perxudicar os intereses económicos dos veciños de Pollo. Porque aí está e poden facer un resumen dos últimos contratos que se fixeron. Logo, nós vamos a seguir defendendo os intereses dos veciños de Pollo? Sí. Vamos a seguir ya obligando a empresa a que implante, en este caso, todos os servicios? Sí. Cando este ata de recepción de todo eso vamos a revisar e seguir co expediente sancionador? Tamén. Pero hoxe o que traemos aquí é cumprir a legalidade dun pliego de condicións administrativas. Nada máis. Nada máis. Moi ben. A empresa escolleu a mesa de contratación. Vamos a votar. Non fomos nós. Non, é que está mentindo dicindo que nós escollemos a empresa. Votos en contra. Claro, non lle interesa. Abstención. Non lle interesa. 3 abstencións. Votos a favor. 13. 10 más 3 do Partido Socialista. Bien. Segundo punto, punto 9. Punto 9. Son resolucións, alegacións e aprobación definitiva ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributario dos servicios municipais de abastecimento de auga potable e redes sumidoiros. Aquí consta los antecedentes. O pleno de 27 de maio de 25 aprobouse provisionalmente a ordenanza. Exposición pública 30 días no BOP. O 27 de xullo se presentan e o 27 e o 30 de xullo se presentan alegacións do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Bloque. Hai informes ás alegacións que están informadas pola empresa Iguas.
Pewas Advisor and Capital Service. É Sociedade Limitada. E informe conxunto de tesourería e intervención que recolle o que di a empresa esta que foi a que asesora para facer o pliego de condicións, non? Despois, é dictaminado favorablemente por Facenda, 16 do 725, a favor 6 do PP, ningún voto en contra, 2 abstencións, PSOE e Bloque, dos 8 concelleiros presentes, sendo o número legal da composición. A proposta o que Facenda acordan é estimar a alegación terceira do Grupo Municipal Socialista con respecto á modificación do artigo 6.1 da Ordenanza Reguladora de Prestación Patrimonial, Carácter Público dos Servicios Tributarios de Servicios Municipais de Abastecemento de auga potable e rede de sumidouro, en canto á introducción dun sistema de prorrateo ca cota fixa dos usuarios que causen baixa no servizo. Esta se estimala favorablemente. Segundo, desestimar o resto de alegacións do Grupo Municipal Socialista, en que son a primeira, a segunda, a cuarta, a quinta, a sexta e a sétima e a oitava. E terceiro, desestimar as alegacións presentadas polo Grupo Municipal do Bloque. Isto hai que votarlo antes de pasar á aprobación da ordenanza. Entón, podes desestimar, sí. Antes de pasar hai que votar. Entón, podes falar. Vale. E depois votar. Sí, facemos intervencións. É dicir, eu creo que o mellor é o BNG si quere explicar un pouco as que presentou e o Partido Socialista e... Sí, igual, é dicir, seguimos orden de grupo, é dicir, de menor a maior, xa está. Ten a palabra o BNG. Vale, pois, con respecto a desestimación das nosas alegacións, obviamente estamos totalmente en contra, porque creemos que afecta directamente aos intereses dos veciños, vexo que se ríen os seus concelleiros, pero eu pediría tamén que aproveitáramos, pois, non sei se na Cámara, pois, de alguna maneira abro os planes a campaña que fixemos dende este grupo precisamente para defender esa subida que vostede pretende facer a toda a veciñanza de Poios. Aquí no pleno decía que vostede baixaba impostos, pero que baixaba impostos e tasas, pero non é así. Aquí o temos precisamente desestimando estas alegacións que presenta o Bloque Nacionalista Galego, que o que veñen precisamente é a pedir que vostede tome conciencia e neste primeiro estudio se modifiquen cuestións que van a supoñer unha subida considerable do recibo da auga aos veciños de Poio. E, ademais, non vou a ir alegación por alegación, vou a facer unha defensa conxunta. Ademais, é curioso porque cada unha das alegacións que presentamos donde decimos que se produzcan diferentes rebaixas que logo vou a explicar, se os informes se fan facendo mención precisamente ao informe da empresa que fixo o estudio, co cal o que entendemos é que parece que está primando a decisión da empresa por diante do que debería de ser a decisión do Goberno e do Concello en ter en consideración estas alegacións que presentamos. É como moitas veces cando se fala, empezamos a falar de si a cota variable, si a cota fixa, se eu vou a decir que vostede vai a subir e vostede me vai a decir que non vai a subir, entonces o que quero é facer cuestións concretas e como me acordo que nun pleno a súa voceira, Rocío, sacara un boletín do BNG, pois eu se dixen, bueno, xa que mandaron vostedes a casa tamén un boletín no PP donde contan moitas cousas, seguro que me dará para outros plenos, pero ese concretamente ten aquí, e non, que collín a folla onde falan vostedes precisamente do novo contrato da auga. Vostedes estaban preocupados e lle tiñan que explicar a todos os veciños que el nuevo contrato de la agua non iba a ser malo precisamente por esa campaña de que está facendo el BNG, que está mentindo e lle está dicindo a todos os veciños que lle van a subir o recibo e é mentira.
Eso é o que mantén vostede. Pero hai unha cuestión. Actualmente, calquer veciño de Poio no abastecemento paga unha cota fixa, que vostede é a que presume de baixar, e unha cota variable, que se paga en función da agua que cada veciño consume, verdad? Hasta aí estamos todos de acordo. Ben, pero non é así. Home, isto di aquí, Os veciños temos servizo de auga. Ben, esa é a segunda parte. Onte estou sen auga Sí, na miña casa. ben, Rocío. Hai zonas de Poio que non temos Ben, servizo. vale, esa é... Precisamente por eso o contrato. Vale, pero o contrato se pode facer sen ter que perxudicar a totalidade dos veciños de Poio. Ben, esa é a segunda parte, a ver se me dan os minutos. Ben, primeira parte. Ata aí... Normalmente lle damos de sobra, decir, na última intervención a de 3 fixo 6 minutos, decir... Ben, cando me teña que cortar, córteme, eu sigo coa serie. Para que vese que non somos restrictivos co tempo. Ben, agradezco yo. Ben. Entón, e hasta aí estamos de acordo, porque ademais o propio boletín do PP así o recolle. Vostedes, claro, terían oportunidade, non só o redactaron, que senón tamén o leerían. Ben, e hai unha segunda parte que a min me gustaría que hoxe fora sincero e me dixera se é certo ou non. Vamos a falar da parte do saneamento. Actualmente todos os veciños pagamos a cota fixa de saneamento. Sí, pero con este novo contrato da auga se vai incluir unha cota variable, que ata agora non está. Verdad ou mentira? Porque senón parece que somos unos locos aquí, que estamos dicindo cousas que non. Manolo di que sí, efectivamente, vaise a incluir unha cota variable, non, vaise a incluir unha cota variable que non existía. Esa cota variable vai a ir en función do consumo da auga que teña cada veciño. Existe esa cota variable actualmente? Non. Vai a supoñer un incremento do recibo? Sí, porque eu actualmente pago por ter saneamento, pero non pago no saneamento pola agua que consumo actualmente. Entonces vou a pagar máis, verdade? Ben, entonces... Pagas un fijo pola utilización do alcantarillado. Sí, vale. E logo vou a... No, porque vou a pagar a variable, a maiores. É o que quero porque son discusións continuas. No, responderei, non hai problema. Ben, moi ben. Entonces, eu pago, efectivamente, eu pago unha cota fixa polo saneamento, sí, igual que todos os veciños de Poio, pero que agora vou a pagar a maiores unha cota variable, que ata agora non pagaba. Podemos traer un recibo? E eu podemos traer calquera de nós. Traemos o recibo e decimos como te cota fixa e vou a pagar unha cota variable que actualmente non pagaba, que vostedes aluden a que ten que ser de maneira imperativa que se ten que levar a cabo. Hai outra cuestión que non é menos importante, que é que a día de hoxe os veciños, o decía Rocío, os veciños que teñen pozo, teñen saneamento, pero non teñen abastecemento, van a pasar a pagar unha cota de 30 euros. Verdad ou mentira? Entonces, con todo isto, digo eu, faltalle información ao boletín. Faltalle información. Claro, isto tiña que ir esta carilla e por aquí outra carilla que dixera llevamos a exixir a todos os veciños de Poio que teñen pozo e non teñen abastecemento, van a pagar unha taxa que ata agora non pagaba. E atención, todos os vecinos de Poio van a duplicar, logo me resta o tempo, se quere me deixa 50 segundos. Non, é dicir, ten outra intervención despois. E lle van a restar precisamente lle van a subir na cota variable. Despois sí. Moitas gracias. Partido Socialista. Sí. Bueno, o contrato da auga, a gran mentira do señor Montes, non? Si, ahora me explico. Pódese rir. Ve como vostede critica sempre o demais, pero dá unha imaxe de alcalde realmente lamentable. Cando se mire no pleno, pois xa se verá como fai eses aspavientos, esas risas, esas... Bueno, nada, moi típico en vostede. Entón, desde o Partido Socialista de Poio presentamos unhas alegacións que nos parecían bastante interesantes e sobre todo interesantes para a veciñanza, non? Entendíamos que a cuota non tiña sentido facer unha cuota ahora que prácticamente non existira cuota, pagar o mismo e en 2 anos meteros a blazo, justificando que, claro, se van a cometer unhas obras e, claro, non é normal que os veciños paguen as obras antes de que se fagan. Bueno, todos sabemos que o contrato da auga pois saldrá cando saia, po ano que ven,
a empresa que o colla, pois igual hai algunhas alegacións, despois, unha vez que colla ese contrato, esa empresa tendrá que licitar esas obras. Como moi cedo nos vamos a meter de mediados do 27 para diante. Entonces, para aquela xa vamos a pagar sin haber obras, pero xa pasaron as eleccións. Entonces, o señor Moldes, pois, esa outra mentira. Entón, despois tamén facíamos unha alegación, pois, intentando, pois, que a xente que tuvera problemas, ou, bueno, con problemas sociales, pois que tuvera, que non pasara a penuria de non ter agua por non ter diñeiro para pagala, non? Aquí, pois, a empresa di que, bueno, que sí, que tal, pero, bueno, por o que se ve o importante son as empresas para vostede non os veciños. Máis importantes as empresas. Despois falaba vostede tamén que nos pedíamos a participación veciñal neste contrato, porque vostede cando chegou aquí dicía, no, nas cousas importantes que teña que tomar esta alcaldía decisións, faremos partícipes a todos os veciños. Outra mentira. Non. Despois chega a mentira gorda. A mentira gorda é que cada veciño que non teña abastecemento neste concello e que teña unha traída propia ou unha traída veciñal vai ter que pagar 30 euros. 30 por 6 cuotas, 180 euros. Eu non sei se vostede se vai facer cargo do mantemento desas traídas veciñales, porque me consta que hai veciños que anualmente non pagan eso por o mantemento da súa traída. Pois agora van ter que pagar o da súa traída máis o que vostede lle pon. Este é un novo imposto de Ánxel Moldes. Este é o señor que viña coa aureola de que iba a cambiar todo, que isto iba a ser un maná, un paraíso. Vendeunos aquí, fixo roda de prensa, bueno, fixo aí para decirnos que iba a baixar 2 euros na viñeta. Fixo unha festa. Despois, co do IBI, que eu creo que a cada veciño cunha media, pois eu poñome como exemplo do que eu poida pagar e que me poida baixar a miña viñeta uns 40 euros. Vamos a poñer que vostede... A viñeta ou IBI? Perdón, o IBI, perdón. Vamos a poñer que vostede, pois, en un ano, e isto para baixar 2 euros tuvo que facelo en diferido, que son unha vergonza. Pero, digamos que son 42 euros, 50 euros. Pero resulta que a todos aqueles veciños que non teñen abastecemento municipal, lle vai a cobrar 180 euros. Preparadevos, eso xa de primeiras. Vale, eso de primeiras, despois se vendrá o resto. Entón, claro, todos esos veciños, claro, si abonoules 42 euros, agora cobralle 180, bueno, entón subiu os impuestos, canto? Faga vostede o cálculo. Vale, vostede era o que viña para baixar os impuestos e vostede o único que fai é subir impuestos, vale? Pero escondidos, claro, escondidos, vale? Subeos escondidos. Pero desto non fai, como dice aí a compañeira, mandan cartas, pero fan, esconden, non? Así como que, bueno, pola porta de atrás. Todo con que sentido? Pois que pasen as eleccións e depois xa lidiaremos. Eu lle digo aos veciños que teñan en conta o que se lles ven encima. O sablazo de Ánxel Moldes. Vale. En 2 anos os impostos en pollo van a subir un 200% con vostede. No sentido, no tema da auga, e senón al tiempo. Moi ben. Resulta, o primeiro xa un dato importante, que en todo o proceso que se leva facendo deste contrato, que de momento, por primeira vez, todos os informes son favorables por parte dos técnicos, en este caso, por parte das empresas, non hai nada que alegar, as únicas alegacións que se fixeron son as do BNG e o do Partido Socialista. Só con unha intención, coa intención de intentar retrasar o contrato e que realmente se poidan implantar eses 15 millóns de euros en obras para todos os veciños e veciñas do noso concello. Por sorte, a primeira mentira que vamos a demostrar vai a ser agora en agosto. Nós, de momento, estuvemos moi calados. O que máis? Quero aproveitar tamén aquí a ocasión para condenar os ataques que sufriron, en este caso, o BNG na súa campaña. É dicir, eu, independentemente que non este de acordo co que vostedes poñen aí, creo que vostedes teñen o dereito de facer, e en este caso, a oposición que vostedes consideran. Logo, desde o equipo de goberno, condenamos calquer ataque dos que sufriron vostedes na súa campaña. Independentemente que eu, o que poñen esas pancartas, esa mentira, creo que se deben de respetar. E en este concello deberíase, en este caso, se vive tranquilamente e espero que nadie veña aquí a implantar ese tipo de accións. Por eso, condenar calquel tipo de ataque e, desde o equipo de goberno, solidarizarse co BNG na súa campaña. Dito isto, agora en agosto
vamos a demostrar a primeira mentira. Vostedes lle fixeron creer a todos os veciños de Pollo que habíamos subido a auga. Porque intentaron eso. La subida del agua de Ángel Molde, la subida. Ahora en agosto vamos a coller 2 recibos e lle vamos a demostrar primeiro a primeira mentira aos veciños de Pollo. E agora lle pregunto a vostedes, señora Marga Caldas, no recibo que vai a chegar nos veciños no mes de agosto hai algunha subida da auga? Sí ou non? Van a sufrir algunha subida os veciños no recibo de auga do mes de agosto? Ese silencio que tomo, como un sí ou como un no? Despois Despois me contesta. no, Sabe que no. Xa gastei 6 minutos. Sabe que no. Ahora, nos de momento estuvimos calados. Lle deixamos a vostedes anduveron dando charlas, dicindo que sea, pero ahora en agosto a primeira mentira. Vostedes lle fixeron creer a todos os veciños de Pollo que habíamos subido a auga. Vamos a coller os recibos do mes de agosto e lle vamos a demostrar aos veciños que a día de hoxe non se subiu nada. 0 euros o recibo. Primeira mentira que vamos a demostrar. Segunda mentira que queda demostrada. Anduveron dicindolle aos veciños lle van a cobrar polos pozos das augas das traídas particulares. Segunda mentira que queda demostrada con este informe. Porque mentira, non lle vamos a cobrar a ninguén polos pozos das traídas da auga. A día de hoxe os veciños de Pollo, inda que teñan traídas particulares, fan uso do alcantarillado e no propio recibo se lle cobra, en este caso, un uso dese alcantarillado. Por qué? Porque eses veciños, inda que teñan unha traída particular, cando esa auga vai ao servicio de alcantarillado, hai que utilizar servicios de bombeo, consumos de enerxía, logo que nos din as directrices europeas, non o que di este goberno, que debe de pagar o que máis contamina e o que máis consume, debe de pagar máis. Logo, aquí que nadie se preocupe, é dicir, o que hai que buscar é igualdad e que sea equitativo. A vostede lle parece ben que, por exemplo, un veciño, por ter auga da traída, teña que pagar máis, inda que consume menos, que a un veciño que teña unha traída particular? Eu lle fago esta pregunta. Usted imagínese que vostede ten unha traída municipal e que fai un consumo de 3 metros, decir, algo insignificante. E resulta que hai un veciño que ten unha traída particular, ou mellor ten un hotel, un negocio que funciona con unha traída particular e fai 10 veces o uso do alcantarillado, 10 veces dos pozos de bombeo, pero como ten eso, non, en este caso, non fai esa aportación. Logo, a segunda mentira é demostrar o que dixeron vostedes que é mentira. Vos van a cobrar polos pozos da auga, outra mentira que quedou demostrada. Terceira mentira que quedou demostrada. E isto non o di o Partido Popular, ni o di a empresa, o di o secretario e a interventora. Fraccionan o recibo para que pasen as eleccións. E lle leo textual. Por lo tanto, queda justificado que la motivación para realizar una subida escalonada en los años 1 y 3 no tiene, repito, no tiene motivación electoralista, sino que se plantea así para penalizar en menor medida el recibo al usuario y de acuerdo con el calendario de inversiones planteado. Es decir, informe de intervención y en este caso informe do tesoreiro. Nos o que buscamos e o que indica as directrices europeas que o que consuma máis ten que pagar máis, o que contamina máis ten que pagar máis. E o que contamina menos ten que pagar menos. E o que consume menos ten que pagar menos. E iso é a estrutura deste contrato. Por que queremos fraccionalo en 2 veces? Ve vostede ese boletín? Ve como non somos totalmente transparentes? Nos podíamos evitar o terceiro ano, pero puxemos o primeiro ano que baixa, esa cuota fixa, e poñemos tamén o que vai a suceder o terceiro ano, porque somos transparentes. Lle decimos aos veciños o que lle vai a suceder. Pero este contrato que traemos, o que vai a permitir é que en zonas de Pollo, como pode ser o caso de Vilariño, como pode ser o caso de Fraga Moreira, que a día de hoxe hai moitas casas que están sin auga, que van a ter un servicio e unha garantía de auga municipal. E vamos a levar o saneamiento. E se van a facer actuacións na caeira. E como nos gusta ser coherentes co que facíamos na oposición, donde existía máis problemas, nese contrato obligamos que as primeiras actuacións se inicien por Vilariño, Fraga Moreira e as zonas que rompen continuamente na caeira. E o terceiro ano, a implantación do resto das actuacións. E como somos construtivos, aquelas propostas que vostedes realizan e que consideramos que son boas para os veciños, tamén as estimamos. Por exemplo, vostedes fan aquí unha alegación que di un recibo que se cobra cada 2 meses. Se un veciño xa de baixo os 15 días, nos parece, e o compartimos, que non se lle cobren os 2 meses, que só se lle cobren eses 15 días e que se lle desconte o resto de días. Estamos de acordo e o votamos a favor. Pero nós non escondemos nada. E as subidas ou as baixadas son totalmente transparentes porque se aproban en pleno. Pero sabes o que fixeron vostedes cando estaban gobernando? Fraccionaron esa subida, o que antes se pagaba en 3 meses, de forma indirecta e así buscando a porta daquela maneira, se baixou a 2 meses para que os veciños non notaran ese incremento no recibo. Nós non vamos a facer eso.
Nós somos totalmente transparentes nese boletín, se lle di o que vai a suceder o primeiro ano e o que vai a suceder o terceiro. Pero, repito, agora, dentro duns días, no mes de agosto, se vai a demostrar, primeiro, a gran mentira, o que intentaron facer creer aos veciños de Pollo que habíamos subido a auga. Vai a quedar demostrado que non se subiu a auga. Segunda mentira, queda demostrado con este informe que non se lle vai a cobrar por las traídas particulares, senón que o que se cobra xa como na actualidade é a utilización do servicio de alcantarillado co que supón as instalacións, os bombeos, enerxía e etc. E terceiro, queda demostrado que o feito de fraccionar en dúas partes ven motivado pola execución das actuacións. E eu o que lle pido unha cousa se lle pedín un día. Vostedes fagan a súa labor. Eu o único que lle pido é que non intenten retrasar a implantación deste contrato, porque sí que vostedes, a estrategia é política, porque lle dá medo realmente que antes do mes de maio, eses 15 millóns de euros en inversións para todos os veciños, especialmente para Vilariño, Fraga Moreira e a Caeira, intentan facer alegacións para que non cheguen a tempo. Esa é a realidade. Ben, de canto tempo dispoño? 3 minutos. Ben, pois intentarei ser breve. Bueno, vostede, como sempre, toca a superficie, pero non vai ao centro, por decirlo así, do debate. Entón, primeiramente, vostede di que os veciños non presentaron alegacións, que fomos os grupos políticos. E por que será? Non será porque lle faltou información e que precisamente os veciños non teñen información para saber o que van a alegar. Hai moitos veciños que din, pero eu a día de hoxe teño o recibo e non teño ningunha subida. Claro, pero que precisamente nós estamos facendo esa campaña, vostede non sei se estivo en algunha charla, se tivo esa posibilidade, eu non o vin, se estivo eu non o vin, pero creo que fomos sensatos na información, e a información que din é a mesma que estou dando aquí, que vostede vai a impoñer unha subida, e a sigo mantendo. Non a vai impoñer agora en agosto? Non lle interesa, pero vostede a vai impoñer. E sabe por que a vai impoñer? Porque o recolle no estudio, e porque a ten que impoñer según o que se di ese estudio. Vostede vai a impoñer unha cota variable que actualmente non se paga. Oxe, que día é? Oxe estamos en xuño de 2025, vale, este pleno queda grabado. Isto será, o recortarei para cando chegue esa factura precisamente coa cota variable. E máis, traerei a factura aquí. Vostede me fai unha pregunta e me pregunta que lle diría eu a todos esos veciños que teñen que pagar máis abastecemento a contra de outros que non o teñen que pagar, e que lle diría vostede a aqueles veciños que pagaron o pozo, que construíron o pozo, que non están conectados ao abastecemento e que agora van a ter que pagar. Facemos a pregunta inversa. Pero non pagan por abastecemento. Non pagan por abastecemento. Van a según o que pon o estudio. Leo, na alegación lle contesta. Saneamento. É que é moi distinto. Perdón, cambio a palabra, pero porque estaba pensando que son dúas cousas distintas. Dicen unha palabra, estaba pensando na outra. Entón, eso é precisamente o que vostede ten que informar. Dito isto, nos vamos a votar en contra. Vostede di, mire, é que ademais aceptamos unha alegación, aceptaron vostedes unha alegación do Partido Socialista. Vale, migajas de todo o que vimos pedindo aquí. Vostede di que ademais defende os intereses dos veciños, pero aquí nos presentamos unhas bonificacións donde se lle di que se teña en conta as características das familias, as características económicas dos particulares, e vostedes rexeitan esas alegacións. Presentamos alegacións pedindo que se omita a cota variable do saneamento, rexeitaron a alegación. Decimos tamén que non se estableza a suma e a subida que se recolle no estudio que tiveron en exposición pública, e vostedes tamén denegan. E ademais, o dixen antes, o denegan facendo alusión a o que di precisamente a empresa que foi a que realizou o estudio. Entón, o que estamos vendo é que vostede o que está facendo, aplicando o rodillo, o rodete,
vai a aplicar unha subida, conte o que queira para agosto, conteme o que vai a pasar no 26, o que vai a pasar no 27, e o dixemos sempre aquí que o peor o ten vostede para despois das eleccións, porque tonto non é, e sabe que iso lle pode afectar nos votos, e como vostede ben dixo aquí nun pleno, vostede goberna pensando nos votos. Ustedes no. No, nos gobernábamos pensando en facer o mellor posible as cousas, e ás veces o que era unha decisión boa para unha maioría, ás veces era mala para unha minoría, pero había que tomala igual, e iso supón ter a moita xente en contra, como lle pasa agora a vostedes que se están dando, pero que nos aparte tiñamos que telo a vostede na oposición facendo un machaque continuado en las redes sociales a base de mentira, algo que vostede agora non ten desta oposición. E, sobre todo, os concelleiros seus que son novos chegado a isto, que vale, porque os que levamos aquí uns anos, pois xa estamos máis acostumbrados. Seguramente que se tiveran ese machaque continuado que tiñamos nós, xa lle iba a decir a vostede como ian estar de desestabilizados os seus concelleiros. Entonces, non ten nada que decirme, estése caladiño, porque gobernábamos tomando as decisións e, ademais, aguantábamos todo o que nos facía vostede e todo o que o rodeaba. E nós non facemos iso, intentamos facer oposición con verdade fiscalizando. Dito isto... Vamos rematando, por favor. Sí, dito isto, non vou ocupar máis tempo, xa dixen o que tiña que decir, o tempo vai dar a razón, traerei as facturas, a subida que vostede vai a facer é unha realidade, non estamos mentindo, estamos dicindo a verdade, hai feitos e documentos que avalan o que digo, vamos a votar en contra da desestimación das nosas alegacións. E, por suposto, seguiremos recurrindo todo o proceso, independentemente que vostede diga que o facemos por ralentizar. Non, sabe por que o facemos? Por defender os intereses dos veciños de Poio. Vostede non nos está defendendo. Vostede fixose alcalde e esqueceuse diso. Ora está pensando noutra cousa. Partido Socialista? Sí. Bueno, primeiro, ese párrafo que leu aí non decía intervención, o decía a empresa que fixo o estudo, vale? Entonces, non sei se foi un error ou foi un error a sabiendas, que é moi típico de vostede. O segundo, empezou a súa intervención dicindo, pois botanlle a culpa aos técnicos, claro, que así, este informe está aconsellado polos técnicos, os técnicos son técnicos. As decisións políticas toman os políticos. Despois, as obras, nombrou as obras, son as mesmas, os mesmos proxectos que deixou o goberno anterior, non? E vostedes teñen maioría, puderon aprobar isto cando queiran, nós non dilatamos nada, vale, vostedes teñen a maioría, poden facer o que queiran cando queiran, vale? E despois, a directiva europea tamén fala da recollida selectiva do lixo, e non vexo tan incipiente como no tema da auga. O tema da auga está claro, vai cobrar 30 euros e como non lle pode decir que non teña abastecimento e que lle cobra por abastecimento, pois meteo no, buscouno para metelo na... Vostede é o alcalde que vai, despois de decirlle aos veciños e facer manifestacións e roldas de prensa, mocións de que non tiñan agua, vale, antes os veciños non tiñan agua en moitos sitios, sí, pero non se lles cobraba. Con vostede non va a ter agua e vai a cobrar, fíjate sobre vostede. De todas formas, señor Moldes, estamos aquí no pleno, que é o máximo órgano de representación veciñal, e estamos debatindo uns unha cousa, outro, quen día mentira, quen día verdad. E os veciños están probablemente un pouco cansos. Eu lle plantexo unha cuestión. Vostede, se sale alcalde nas eleccións do 27, comprometes a dimitir se o que decimos nós de que vai haber un sablazo na subida da auga é verdade? Sí ou non? Hai o silencio, dicía Amargo o silencio. É moi sencillo. É moi sencillo. No, pero eu permítolle que conteste ahora. Sí ou non? Nos, o que vamos a facer... No, sí ou non? Está nese, decir, todo o que vamos a facer... Si o ten moi claro, señor Moldes... Todo o que vamos a facer está exposto e transparente. No, deixese de... E un documento que está exposto e transparente. Señor Moldes, lle dixen sí ou non, non sabe, non contesta. No, sí, o que sei. Si quere... É moi sencillo. Si vostede desde esa bancada e vostede como alcalde ten tan claro que o que nós decimos non é verdade, vale? Que o que dice a oposición, vale? Que o que digo o Grupo Socialista non é verdade, que vostede despois das eleccións do 27 vai a meter unha sablada de agua en Pollo terrorífica, se non é verdade, vale? Non ten ningún problema ahora en decir, comprométome a dimitir se é verdade.
Porque como non é verdade, non ten ningún problema. Claro, non quere contestar. Non é meu turno, vou contestar. Ah, non, pero pode decir sí ou non. Non se preocupe. Ah, vale. Xa sabemos o que vai pasar. Veciños de Pollo, aténdevos a resposta por calada do alcalde. Ben, me gustou a intervención do portavoz hoxe do Partido Socialista, porque dixo a verdade, é dicir, vostedes quitan o contrato da auga porque teñen a maioría absoluta. Eso é a realidade. Cando eu digo que gobernamos pos votos, a veces hai que tomar decisións difíciles ou menos fáciles. O mellor o contrato da auga hai que tomar decisións que non son tan fáciles. Vostedes, como eran un tripartito, foron incapaces de poñerse de acordo para sacar ese contrato da auga. Indirectamente, o veu a reconocer aquí o portavoz do Partido Socialista. Di, vostedes van a sacar este contrato porque teñen maioría absoluta. E que para facer cousas, a veces... Perdón, non me interrumpa, home. Non sexa maleducado, por favor. Bueno, vale, xa está. Ben, ya está. Veña. Perfecto. Tardan 2 anos, porque tiñan maioría. Eu non dixen que o iban a sacar, dixen puderon sacar cando quixeran, porque tiñan maioría. E me permita o meu turno, non interrumpín, dixo vostede o que pero non poña palabras na miña boca que eu non digo. Está grabado, como di vostede, e os veciños poden comprobar o que dixo. Efectivamente, pero vostede ten ese mal vicio eu lle pido que de non poñer palabras na boca dos demais que non poñemos. Por favor, respete os turnos, non sexa maleducado. Pero usted sea respetuoso por demais. Eu o que vexo é que vostede está, en este caso, cunha frustración desde que foron as eleccións, enormemente, ven enfadado aos plenos, está tenso, crispa, dice malas expresións. Vivo feliz. Eu lle pido, por favor, eu non lle interrumpín a vostede. Pero si falas de min, si falas de min, me permite continuar. Lle volvo a decir, me permite continuar. Me permite continuar. Sí? Sí. Sí? Está seguro? Segurísimo. Vale, vai a deixarme... Si falas de min e mintes, vouche cortar. Volvo a repetir. Me vai a deixar a miña intervención, sí ou non? Sí, pero si falas... Volvo a repetir. Me vai a deixar a intervención, sí ou non? Sí. Vale. Ben, para pechar este debate, decir, e como decía antes, a veces en política hai que tomar decisións complicadas. E nós con este contrato sabemos que non son decisións fáciles, pero actuamos con responsabilidade. Vale? Logo, cando tomamos con responsabilidade, nós o que entendemos é que este contrato vai a mellorar sustancialmente a calidade de vida dos veciños de Pollo. E cando hai que quitar un contrato destas características, hai que ser moi serio nas decisións e hai que tomar decisións con valentía. E este contrato, como vostedes saben, se vostedes chegan a estar gobernando con un tripartito, con un bipartito, serían incapaces de sacaros adiante porque hai que tomar decisións moi importantes. Primeiro, hai que tomar a decisión de como se vai actuar neste contrato. Ata o día de hoxe vostedes non tiñan claro, incluso chegaron a pagar unha cantidad importantísima, máis de 8.000 euros, a un bufete de abogados en Barcelona, para que intentara justificar que este contrato se podía facer como unha tasa, cando vostedes saben que iso é imposible, porque en este caso, e así o din os informes de distintos secretarios de distintas administracións, que non pode ser unha tasa. Iso é o primeiro xa. O segundo, unha actuación que vai a traer 15 millóns de euros en inversións aos veciños de Pollo. Terceiro, vai a quedar demostrado que todo aquilo que vostedes anunciaron e de forma indirecta lle fixeron creer aos veciños non é verdade. É dicir, os veciños de Pollo moitos pensan que lle subiron o recibo da auga. Agora, cando chegue en agosto, van a comprobar que non lle subimos o recibo da auga. E todas, en este caso, as modificacións existentes son unha vez que se implante ese contrato. Logo, a día de hoxe, non se lle subiu a ninguén o contrato da auga. A ninguén. Eso primeiro, cada veciño vai a pagar o mesmo e en este caso vai a pagar en función do que consuma. E en agosto vai a quedar demostrado. En segundo lugar, vostedes lle dixeron aos veciños que lle íbamos a cobrar polos pozos das traídas particulares. Outra mentira. O que se lle cobra é polo uso do alcantarillado, que xa lle cobran na actualidade. E lle vou a poñer un exemplo, porque cando se fixo este contrato, hubo que analizar distintas problemáticas. Logo, vostedes me dirán, por eso cando se goberna hai que tomar decisións, e por eso sale este contrato adiante, porque tomamos decisións. Vostedes imagínense, un hotel que teña unha traída particular e que consuma X metros cúbicos de auga e que os aporte ao servicio de alcantarillado, co que supón a utilización dos pozos, a utilización do saneamiento, os bombeos, consumos de eléctricos, resulta que a vostede lle parece xusto que pague moito menos que, por exemplo, un veciño dunha casa particular que viva un solo, donde, por ter a traída da auga municipal, teña que pagar máis. Pois isto é o que busca. E isto é algunha advertencia que fai a propia concesionaria que vostedes aprobaron. É dicir, que a día de hoxe hai xente que ten traídas particulares
que vota e virte, sobre todo incluso negocios, que virten ao servicio de alcantarillado, aos servicios de bombeo e demais, o triple ou o cuatriple cunha persona que teña, en ese caso, a traída municipal. Eso é así. E se hubiera algún problema, ten fácil. Esa persoa se dá de alta na traída municipal e xa non ten ninguna suba. É dicir, é que é evidente. É dicir, logo, o que vai a traer este contrato é, en este caso, aprobar en función das directivas europeas. Supoño que vostedes estarán de acordo que non debe de pagar o mismo, por exemplo, unha industria que un veciño particular. Vale? Pois iso é importante tamén implantalo neste contrato. E o que é importante tamén é que o que máis consuma ten que pagar máis, o que máis contamina ten que pagar máis. Logo, en definitiva, nos vamos a seguir hacia adiante con un contrato que entendemos que vai a mellorar a calidade de vida de todos os veciños e veciñas do noso concello, co compromiso de implantar servicio de auga en zonas no primeiro ano, Fragamoreira, Vilariño, actuar en zonas de averías constantes, como pode ser o caso da Caeira, onde hai veciños que ás 8 da mañán moitos días non saben se se poden duchar ou non porque non teñen auga. E iso é a realidade que vostedes nos deixaron. E vostedes hoxe aquí nos vañen a dar unha lección, pero resulta que tuveron 7 anos para demostrar todo o que querían facer. E por que non foron capaces de facelo? Porque foron incapaces de poñer, porque no noso documento hai un estudio económico que acompaña e vostedes poden ver cantidades. No estudio que tiñan vostedes, ese estudio económico desaparecía, porque vostedes sabían, como nós, que había que facer unha serie de actualizacións, porque fai 14 anos que non se actualizaban eses gastos. Logo, vostedes quedou demostrado unha cousa, que non foron capaces de sacar adiante en 7 anos o contrato da auga, porque vostedes eran incapaces de aprobar esas medidas. Cando nos chegamos a este goberno, baixamos os impostos, baixamos os vados, baixamos as viñetas que vostedes aprobaron en plena pandemia cando os coches estaban guardados nos garaxes, e baixamos o IBI das casas. Moi ben, aí está. Vostedes foron incapaces, ainda que agora veñan aquí a dar leccións, foron incapaces de baixar ningún imposto. Vale? Moi ben. Vamos a votar. Vale, non pode mentir. Ben, votos a favor? Hai cousas. Sí. Votos a favor. Sí. Espera. Vamos a votar 2 veces. Sí, no. Primero. No, votamos. Que era el punto 9. Sí. Sí. Entonces, hai que votar primeiro Las alegaciones. as alegaciones, pero primeiro si se estima a alegación. Se desestima. No, es la segunda la Sí. que se estima. A única que se estima é a esa. Están a favor todos de estimar a alegación. Sí? Sí, Claro. sí. Sí? Vale. Vale. O sea, esto primeiro, sí. Segundo, desestimar o resto das alegaciones do Grupo Municipal Socialista. O Grupo Socialista está en contra. Y no estamos a favor de desestimar esa alegación. Ya. ¿Cuántos son del PP? 10, ¿no? Del PSOE, ¿cuántos? 3. Más 3 de Y BNG. 3 de... Alegaciones de BNG ahora, ¿no? Y ahora la alegación presentada por los bloques. Nos estamos en contra. A desestimar. Claro. Si estáis a favor de desestimar. No, estamos en contra. En contra. Y Claro. el PSOE en contra, ¿no? 6, Y 6, el mismo. 6 y 10. Igual. Cuarto, aprobar con carácter definitivo a ordenanza. ¿Votos en contra? 6. 6 PP, no 6 PSOE. En contra. Y 10 a favor. 10 a favor. Bueno, o que non dixe que, claro, se aproba esta unha vez que se cambie con a estimación. Sí, sí. La estimación, vale. Y después publicar el acuerdo y tal, que estáis de acuerdo todos, ¿no? Vamos al punto 10. Punto 10. Expediente, aprobación definitiva, plan de emergencias y autoprotección y detalle. Vale. Bueno, consta neste expediente, un pouco os antecedentes, hai en junio del 24, versión 1 do plan de emergencias e tal, e a empresa Franco Norte, o en xullo 24, versión 2 de a empresa esta tamén. O pleno de 30 de 12-24 aproba inicialmente, se publica aí a exposición 21 do 1. Se presentan alegacións
por parte das asociacións ADEGA, Irmandade, Illa de Tambo e Asociación pola Defensa da Ría. Despois constan os informes aquí do secretario e do técnico de Medio Ambiente. Faise unha proposta, consta a proposta da alcaldía e consta de Facenda, non? Consta de Facenda, favorablemente por Facenda, 16 do 725, a favor 6 PP, ningún voto en contra, 4 abstencións, 3 do PSOE e unha do Bloque, dos 10 concelleiros presentes, sendo 11 o número legal. O que hai que aprobar, ou desestimar, se propón, primeiro, desestimar as alegacións presentadas con entrada no rexistro de tal fecha e polos colectivos ADEGA, Asociación pola APDR e Irmandade de Illa de Tambo, en base á documentación que obra no expediente e os informes emitidos secretario e tal. A documentación que obra no expediente, tamén a Flanco Norte, pois mandaron unhas sugerencias que non son en forma de informe porque se recollen no de Medio Ambiente. Segundo, despois de desestimar, aprobar definitivamente o plan de emerxencias e autoprotección para a Illa de Tambo. Moi ben. Eso é o que se... Un proceso similar ao que pasou antes co tema das alegacións. Hai que desestimar despois... Votamos o resultado da desestimación das alegacións, non? Claro, desestimar as alegacións presentadas. Sí. Nos estamos, dende o BNG, estamos en contra de que se desestimen as alegacións presentadas polos colectivos. Entón, non sei se abrimos agora a quenda. Vale, ben, e despois abrimos... E antes de aprobar definitivamente, abrimos o debate. Sí, o Grupo Socialista está en contra de desestimar. Voto en contra. Se pode votar agora e falar ou como queirado. Votos podemos falar e igual, votar. votos en contra de desestimar as alegacións, 6. Votos a favor, 10. 6, de favor. Vale. Esto ya está. E ahora, antes da aprobación definitiva, abrimos un turno de... Vale. Boa noite xa a todas e a todos. Neste punto traemos a consideración do Pleno a desestimación das alegacións e o máis importante a aprobación definitiva do Plan de Emerxencias e Autoprotección da Illa de Tambo, que ten por obxecto este plan previr e actuar. Prever para analizar os riscos derivados da xestión de manial que ten o Concello de Poio e o seu uso patrimonial, natural, cultural e de turismo sustentable, particularmente os riscos para as persoas que participan nas visitas guiadas e limitadas que se veñen realizando dende o ano 2022. Previr con medidas, con políticas preventivas dirixidas a reducir eses riscos precisamente mediante información, mantemento e a seguridade, de forma que eses riscos non cheguen a materializarse. E, por último, actuar, é dicir, establecer protocolos de actuación para os casos en que eses riscos analizados se fagan realidade. Así que a finalidade, insisto, é clara do plan de emerxencias, prever, previr e actuar. Pero o que aínda está máis claro é a súa necesidade e a súa importancia, porque temos que ter un instrumento que nos diga que riscos hai e, sobre todo, que facer se eses riscos se transforman nunha situación de emerxencia. E, dende logo, a nosa responsabilidade como goberno é facer, como administración pública, é facer posible unha resposta áxil e eficaz e protexer tanto a illa como a integridade física das persoas. Unha briga que, a decir verdade, se coñece dende o mesmo momento en que asumimos esa concesión de manial da illa, non? E se estableceron unhas normas e unhas condicións para acceder a Tambo que permitan compaxinar a súa protección con dala a coñecer ao mundo dunha maneira consciente e responsable, non? En definitiva, que ten este documento? Pois a información e os protocolos fundamentais, é dicir, que facer en caso de
de fenómenos meteorolóxicos adversos, contaminación mariña, lume, incendios forestais, accidente dunha ou máis persoas, rutas de evacuación por todos os medios que poidan usar en cada momento, marítimos, aéreos, como informar aos servizos de emerxencia e as propias persoas afectadas por cada risco, por facer un pequeno resumo que xa facía a secretaria en funcións accidental, da tramitación, que todos sabemos, pero é para explicarlo aos veciños, non? Estamos na aprobación definitiva dun texto que foi exposto e foi presentado polo redactor na comisión de seguimento da illa a número 10, que realizamos previamente a aprobación provisional por este pleno, que é órgano competente, en decembro de 2024, e posteriormente publicamos no boletín da provincia no mes de xaneiro. Estivo exposto no taboleiro para cumplir o trámite de exposición pública, e neste trámite presentáronse alegacións de 3 entidades, como moi ben decía a secretaria accidental, a Irmandade de Tambo, a ADEGA e a Asociación APDR. O día 8 deste mesmo mes celebramos a Comisión de Seguimento número 11, a Comisión de Seguimento da Illa, na que demos conta da resolución das alegacións por parte do técnico redactor do plan, que despois foron informadas polo técnico de Medio Ambiente, e nesa comisión ditaminouse a aprobación pola comisión, a aprobación definitiva ao plan de emerxencias e, polo tanto, desestimando as alegacións. Puramente por motivos técnicos, insisto, porque en esa comisión houbo o expreso manifestado o compromiso do alcalde en que este goberno irá estudando e incorporando as achegas en cada momento conforme vaya modificándose a normativa da illa. A nosa política, por tanto, con respecto a Tambo, vai seguir sendo a mesma, é dicir, traballar todos xuntos para mellorar, como vimos demostrando dende que asumimos este goberno, pero tamén actuar cando é imprescindible, e a aprobación deste plan non se pode demorar máis. Como dixo o alcalde, insisto, no pleno de decembro, nas comisións de seguimento, cos interesados, na Comisión de Facenda coa Corporación, este documento que aprobamos hoxe só é definitivo no que se refire á tramitación administrativa, pero é un plan vivo e aberto que iremos mellorando conforme se sigan dando pasos, é dicir, conforme ao futuro ENIL, e no que, como sempre, traballaremos cos colectivos, co Ministerio, cos grupos da corporación, coa veciñanza, con todo o necesario. Pero para iso temos que ter un plan aprobado e facémolo coa máxima garantía técnica e xurídica e con toda a transparencia e participación para que cada ano os veciños, visitantes, investigadores, periodistas visiten a illa, coa que temos a encomenda de compaxinar o seu coñecemento e coa súa protección, pero tamén temos que protexer a quen a visita, a quen a investiga, a quen a amosa ao mundo, e iso só se pode facer dende a seguridade, persoal e xurídica. Unha seguridade que só pode garantirse aprobando o plan de forma definitiva. Esa é a proposta que traemos a este pleno. Moi ben. BNG. Dende o BNG, o primeiro é que, claro, non se pode vir a decir que é un trámite urxente o que hai que realizar, porque tamén se pudo facer con tempo suficiente e non agardar a hora para facelo. Despois continúo, non se preocupe. Digo porque nalgúnas intervencións, concretamente no anterior pleno, en decembro de 2024, donde traíamos a aprobación provisional, lembro intervencións do alcalde onde decía que o que non podíamos era deixar que colectivos que discrepaban de alguna maneira ralenticen o proceso.
E o que non pode ser é que cada vez que se discrepe se culpe de que o proceso vai máis lento, igual é que o proceso non está ben plantexado. Nos creo que dixémolo cando se aprobou o plan provisional que estábamos en contra deste plan, non porque non estemos a favor de que haixa que tomar medidas de seguridade da illa, somos conscientes de que hai que tomalas. Poderíamos decir moito ao respecto. Pero centrándonos no plan de emerxencias, efectivamente hai unha discrepancia que temos dende este grupo que se está facendo un plan de emerxencias sen ter definido cales van a ser as actividades que se van a realizar na illa. E nos cremos que é importante, primeiro, definir cales van a ser esas actividades, que é un pouco o fío e o sentido das alegacións dos colectivos, ter claro cales van a ser as actividades. Esas actividades é o que queremos facer na illa, é moi importante, porque iso plantexa cal vai a ser o futuro que queremos para a illa. Ben, vostedes traen o plan de emerxencia, estamos no verán, hai que tomar medidas, ten que haber un plan de seguridade, por iso no anterior, no provisional, votamos en contra, non vamos a votar a favor neste, pero por responsabilidade vámonos a abster. Primeiro, porque entendemos que ten que haber un plan de seguridade, de protección, pero non de protección e da conservación, porque iso non só se recolle no plan de emerxencias, iso hai que recollelo no ENIL e no plan de usos. O que aquí reflexa e un pouco creo que tamén é o sentir dos colectivos é que se fai mención neste plan de emerxencias como un documento aberto e modificable, pero é que claro, o primeiro que había que ter definido precisamente con anterioridade era o ENIL, e telo aprobado, porque era necesario ter esa ferramenta para logo, posteriormente, levar a cabo este plan. Despois, outra cuestión, sempre se falou de que era importante ir da man e ter o consenso cos colectivos. A vista está que os colectivos máis representativos da comisión, sen desmerecer ao resto de colectivos, que todos teñen dereito, voz e potestade. Pero certo que hai concretamente colectivos que levan dende o inicio deste proceso reivindicando, e vostede ben o sabe tamén cando estaba aquí na oposición. Entón, estánlle dicindo o mesmo, é dicir, que hai discrepancia no trámite e, sobre todo, hai unha preocupación en que non se lle dé a illa un uso inadecuado e que non se lle dé a illa e que convertamos a illa de Tambo pois un proceso de urbanización turística que nada ten que ver coa conservación natural que nos defendemos. E de aí a nosa discrepancia con este documento que, inda que por responsabilidade sabemos que hai que tomar medidas de protección para a illa, pero non da maneira que vostedes o están facendo, porque digamos que están facendo as cousas ao revés. E isto é unha decisión, sí, isto é unha decisión política. E pódolle decir que poderíamos decir moitas cousas do proceso e da xestión, poderíase decir moitas cousas, pero a realidade actual é que a día de hoxe descoñecemos cale a intención do Goberno con respecto ao futuro da illa de Tambo. Mais nada, sigo na seguinte intervención. Partido Socialista? Sí, o Partido Socialista o primeiro que quere recoñecer o traballo das asociacións e colectivos que están na Comisión de Seguimento, que levan décadas traballando por recuperar a illa para o Concello de Poio, por facer que ese territorio pudera ser visitado e coñecido e disfrutado por todos os veciños e veciñas, e ademais porque sen que eles impulsaran constantemente este proceso, pois posiblemente hoxe non estaríamos aquí aprobando este asunto. Entón, merecen todo o respeto e o recoñecemento a ese papel tan importante que tiveron en que hoxe esteamos neste punto coa illa de Tambo.
Despois queríamos tamén agradecer o traballo do persoal técnico e das técnicas municipais, que nos consta que fixeron un esforzo grande en intentar conciliar neste texto que se trae todas as alegacións dos colectivos, e non é tarea fácil, porque todos sabemos que intentar chegar a consensos e gobernar da man da cidadanía pois non é un traballo rápido nin fácil, pero por responsabilidade nos vamos a absternos neste punto, e vámonos a abster como un voto de confianza. É dicir, non nos acusen tampouco por absternos e deixarlles que aproben este plan de emerxencias e autoprotección da illa de Tambo de intentar entorpecer. Vaise aprobar hoxe o plan, parécenos ademais un paso necesario para continuar avanzando na xestión de Tambo, e ademais porque é na práctica o único paso ao respecto da illa de Tambo que se dou dende que vostedes están no goberno, dende xuño de 2023. Decía antes Rocío, prever, previr e actuar. Pois dende que vostedes chegaron ao goberno, prevención, previsión e actuacións en Tambo ningunha. Entón, celebramos tamén que hoxe se vai a aprobar este plan, e nos parece que levan 2 anos deixando pasar o tempo con respecto á illa de Tambo e sin realizar ningún tipo de mellora nin actuación tan necesarias tamén sobre o terreo. Queríamos, ademais, matizar, e agradecemos que Rocío na súa intervención fixera mención tamén a iso, porque consta na acta da comisión de seguimento da comisión, e queríamos que constara tamén nese pleno que esta aprobación definitiva de hoxe está condicionada a que se cumplan os compromisos que este goberno e en concreto o alcalde adquiriu nesa comisión de seguimento, é dicir, que este plan é un documento vivo, como así dixo con esas palabras, nos pensamos igual, e que nos seguintes pasos que se vayan dando, como vai a ser esa declaración de ENIL, de espazo natural de interese local, e na aprobación de un plan de usos para Tambo, pois se vaya adaptando este plan en consonancia. E tamén despois concretar nun punto que se debeu de correxir, que era ese heliporto que se pensaba para Tambo, que se aclarou que vai a consistir en un espazo aberto acondicionado para aterraxes de emerxencia cando se necesite, e que é suficiente con eso e que non se vai a construir ningún tipo de infraestructura, etc. Eso foi o que se dixo, e tanto este grupo como nos consta que os colectivos presentes alí pois agardan que os compromisos de palabra teñan a mesma validez que o que hoxe se vai a aprobar por escrito. Como dixen, o noso grupo vai absterse por responsabilidade, e sabemos que é un paso necesario. Vaise a aprobar hoxe o plan definitivo, e queremos advertir tamén de que vamos a continuar traballando como levamos facendo ata agora, construtivamente, en todos os asuntos que sean de interese xeral para este concello e para os veciños de Poio, e no caso de Tambo, pois é un exemplo, e que vamos a estar moi vigilantes e vamos a estar supervisando que suceda con todo isto para garantir e exixirlle que se cumpran eses compromisos que se deron e a palabra que dou. Vostede facía antes mención a xente que cambia de chaqueta. Eu creo que cambiar de chaqueta tamén é bo e higiénico. O que non é bo é cambiar de careta. Entón, a cara que se tivo nesa comisión e o que se prometeu na comisión, que se manteña e que non se vaya cambiando de careta como nos teñen, por desgracia, acostumados os veciños de Poio noutros asuntos. Aquí vamos exixir, como lle exiximos en todo, que a palabra que se dá ten que ter validez e é un compromiso que hai que respetar. E como dixen, pois nos vamos a abster. Dende este goberno agradecemos a confianza e tamén a responsabilidade, o traballo das asociacións e todas as persoas
implicadas coa illa, no seu mantemento, na súa conservación. É importante matizar, gustaríame, que este é un plan, o plan de emerxencias é para as actividades que se están realizando, que vostedes aprobaron que sen ningunha protección, é dicir, o que se está realizando dende o primeiro momento, non tiñamos que telo aprobado dende o momento que se autorizaron as visitas. Esa é a realidade, por iso agradecemos esa abstención e esa confianza. E os usos que estarán recollidos no plan de usos, nada ten que ver o plan de emerxencias. Vale, entonces, antes de nada, quero, en relación a que decía a concelleira do Partido Socialista, que, bueno, que direi a continuación, pero é importante dicir en relación ás inversións que fixeron, pois, por exemplo, pagar as facturas dos proxectos que contrataron vostedes, non? Pero, bueno, o que quero reivindicar novamente é o eixe principal da nosa política en relación a Tambo, que é a mesma que cando estábamos aí nesa bancada na oposición e apoiamos e traballamos conxuntamente co goberno que había entón, primeiro o bipartito, despois o tripartito, nos recoñecemos, traballamos conxuntamente e agora dende o goberno seguimos actuando da mesma maneira, leal e transparente con todos. Eso foi sempre a nosa forma de traballar e actuar coa illa de Tambo. O primeiro que fixemos ao chegar ao goberno foi eso, reunirnos cos colectivos, desde un inicio estaba na comisión de seguimento e actuamos sempre con coherencia e responsabilidade, precisamente por iso. Non aprobar este plan de emerxencias non era unha cousa que estivese na nosa mente, porque xurde en todo momento as ferramentas que temos que poñer aos servicios das emerxencias, ter todos os protocolos ao alcance dos cidadáns e dos profesionais, porque vostedes saben que aproveitar cada minuto nunha situación de emerxencias é fundamental, é determinante. Por iso, como dixen antes, efectivamente, prever, previr e actuar. É o que temos que facer, é o que poderemos facer a partir de agora coa aprobación definitiva do plan de emerxencias. En relación ás alegacións que se presentaran, para que saiba a veciñanza, os veciños que nos ven, o noso compromiso é traballar, o que dicía, xuntos e de forma coordinada, non? De un proceso transparente. E se desestiman, pois, bueno, foi por motivos técnicos, pero o que dixen antes, deixando constancia de que as observacións se irán tendose en conta, así como vayamos avanzando na normativa da illa, non? E por resumir esas respostas ás alegacións, pois hai entidades que consideraban que primeiro debería aprobarse o ENIL, o plan de usos, e alegaron nese sentido, non? Entón, ao contrario, son documentos distintos e este plan é necesario, entón, para garantir a seguridade. Entón, por eso, deixamos claro que se desestimaba por esa banda, non? Unha das entidades alegantes tamén sinalan certos erros nas identificación das especies, da flora, da fauna. Todo isto non afecta ao plan de emerxencias, por eso darás a resposta cando tramitemos o ENIL. Hai unha alegación que fala erróneamente dunha pista de helicópteros, o que dicía a concelleira, pero o técnico xa deixa claro na súa resposta que non hai tal, simplemente a designación dun punto posible onde poda realizarse unha evacuación aérea exclusivamente nun caso de emerxencias, non? Tamén hai outra alusión á sinalización das rutas. É importante matizar o que fai o técnico, que o plan non sustitúe a función dos guías, sino que propón elementos informativos exclusivamente para a seguridade, única e exclusivamente para iso, non? En definitiva, é un documento
para analizar todos os posibles riscos e tomar medidas e reducir a súa incidencia. E no seu caso, pois actuar en situacións de emerxencia da mellor forma posible. En resumo, agradecemos a confianza, ese voto en forma de abstención para este plan que é necesario, vital e urxente, e así seguiremos traballando entre todos para que Tambo siga sendo a illa de todas e todos. Ben. Sí, moi brevemente. Como precisamente recoñecemos o traballo, implicación e aportación dos colectivos que formaron parte do inicio, de que hoxe a illa poida ser concesión do Concello de Poio, pois precisamente por iso creemos de vital importancia pois ter en conta esas aportacións que fan. E, como sabemos, ademais, da implicación dos técnicos, da importancia do seu traballo, por iso as nosas pretensións e as nosas reivindicacións van directamente aos políticos, precisamente no futuro ou nas pretensións que teñen con respecto á illa. Precisamente as propias respostas ás alegacións dos técnicos recollen que as alegacións presentadas polos colectivos se corresponderían a cuestións que recolle o ENIL. Precisamente por iso, o que decía eu ao principio da miña intervención, para levar a cabo un plan de emerxencias, primeiro deberíamos saber que tipo de actividades vamos a permitir na illa. E vostede me decía que o anterior goberno iniciou as actividades e que non existía este plan de emerxencia, pero que había unhas actividades en aquel momento, estaba definida o que iba a facerse, estaba traballándose o que iba a ser a ferramenta do ENIL. O que preocupa é que vostedes, precisamente, nunha comisión, expoñen cal é a súa proposta para a illa de Tambo. Despois contésteme vostede e dígame o que considere. Me dá igual de onde viñese esa proposta. É inaceptable. É inaceptable, xa yo vou a decir. Me dá igual de onde veña. Así o entendo. E se truxo unha proposta donde hai plantexamentos de urbanización na illa de Tambo e cuestións que van máis alá do que sempre se defendeu precisamente para a conservación da illa de Tambo. E dai é donde empeza a nosa preocupación e entendo tamén que a preocupación dos colectivos por decir, oiga, que me están traendo un plan de emerxencias falando de actividades que xa recolle precisamente o que vai a ser os usos da illa e non vai a ser que vostedes metan actividades que non son as correctas para a conservación. Entonces, no momento que se te presenta un plan de emerxencia que ademais fala e recolle actividades que poderían ser precisamente as que non se falaron dun inicio, pois dai a desconfianza e que pensemos e teñamos certos prexuicios pois con este documento. Inda así, somos conscientes de que hai que aprobar e ter algún tipo de ferramenta que permita ter seguridade da illa. Pero hai que ter en conta tamén, e sobre todo o goberno local ten que saber que é o futuro e que futuro quere ter na illa, se é o que nos presentaron precisamente nesa comisión de seguimento de Tambo. Máis nada. Sí, agradecemos o tono hoxe conciliador e de celebración da concelleira Rocío Cochón. De verdade que seguro que este camiño, esta senda de intentar traballar de man dos colectivos, seguro que vai a ser máis beneficioso e máis produtivo que como nos tiñan acostumados. Antes se facía mención ao pleno de decembro, naquel mesmo pleno, pois o ton era bastante distinto, incluso chegando a falar de paus nas rodas ou de boicot, pois os colectivos que o que estaban intentando era coas súas contribucións e coas súas achegas pois mellorar este documento e facer que este plan pois sea o mellor posible. Entón, pois é de agradecer e nos gusta pois ver que se escolle pois o camiño de traballar man a man coas asociacións que levan tantos anos aportando e contribuindo tanto para a illa de Tambo. Tamén, nada, simplemente unha mención, e con isto xa vou rematar,
Facía Rocío un recordatorio dos traballos que se levan feitos e dos investimentos que se levan feitos en Tambo, e ela mencionaba pois o pago de facturas. Simplemente que 2 anos despois que leva ela sendo concelleira, parece mentira que non saiba que un concello cada 4 anos cambia de goberno e as facturas van a seguir entrando, é dicir, as facturas que este concello ten de traballos do moito que se investiu e do moito que se avanzou en Tambo no anterior mandato, empezaron a chegar e que a quen lle corresponde asinar esas facturas e ordenar eses pagos, pois é ao goberno actual. Iso é así, é un ciclo, é o día a día do concello, todos os días, todos os meses están entrando facturas dos traballos que xa se executaron. Nada, como dixen, é un paso que é necesario dar e vamos a estar moi vigilantes e controlando e supervisando que efectivamente todo se faga segundo os compromisos que se adquiriron. Ben, nunca dende o goberno municipal buscamos polémica sobre Tambo, non as buscamos cando estábamos na oposición e non as buscamos cando chegamos ao goberno. E, dende logo, imos seguir así, non? Buscando solucións e non problemas, avances e non bloqueos, especialmente nun tema tan sensible como é a actuación ante emerxencias, para garantir a seguridade de visitantes, de guías, de investigadores, dos traballadores municipais mesmo, dos equipos de emerxencia, en definitiva. Imos seguir apostando por iso, sen obviar o realizado por as anteriores corporacións, que sempre contou con o noso apoio. Creo que en relación a Tambo podemos falar de feitos, si decía das facturas dos proxectos, claro, sí, tamén coa protección ambiental, coa difusión facendo que fose a imaxe do turismo nacional de Galicia, pero todo compaxinando sempre coa máxima protección, coa máxima colaboración con todas as administracións, as que seguimos traballando tamén cun convenio para descubrir e poñer en valor os tesouros de moitos séculos que temos aí en Tambo. Entón, primeiro de nada, a seguridade e a protección das persoas e da propia illa, un ámbito no que hoxe imos a dar un enorme paso adiante. He explicado o motivo de desestimar as alegacións, de que o plan de emerxencias refírese a actividade que se está realizando agora, que son as visitas que se levan realizando dende que se nos permitiu a concesión. En definitiva, que os usos xa se traballarán no plan de usos, que é un documento diferente. Por eso, aproveitando este ton, animo aos partidos do Partido Socialista ou Bloque Nacionalista pois a transformar ese voto de abstención nun voto positivo, nun voto a favor, para converter o traballo de Tambo e da illa nun traballo de todos, para seguir da man de forma que a illa garanta a máxima protección e seguridade e ser cada vez máis a illa de todas e todos. Grazas. Moi ben. Votos, vamos a votar. Votos en contra. Era primero era lo de la... Ese votamos, ya habíamos votado. Ah, es verdad. Entonces, vale. Votos en contra. Abstención. Abstención. Hay 6 abstenciones. Sí, 3 BNG, 3 PSOE. Sí, abstención. Vale. Espera, déjame pensar. Y en el otro, claro. 6 abstenientes. Y 10 a favor. Vale. ¿Votos a favor? 10. Vale. Sí, es verdad. Vale. ¿Dónde estábamos? Punto 11, moción urgentes. ¿Hay mociones urgentes? No. Qué bien. Venga. El punto siguiente es... Este va... Bueno, estado de ejecución dos acordos precedentes. Bueno, lle dou aos representantes os estados precedentes.
a copia e así xa, vale, dase por realizado o trámite. No tomar copia, o que quieras, si no pides. Bueno, el siguiente. E entonces do siguiente trámite que dar conta das resolucións e decretos da alcaldía, bueno, pois tamén, vale, aí, así, xa non teño que ler. Además, xa está. Entonces, xa. Ahora vean os ruegos e preguntas. Ruegos e preguntas. Venega, preguntas? Pregunta vai dirixida á Concelleira de Seguridade Cidadá. Boas noites. O pasado fin de semana celebrouse un evento na zona da Seca e entón queríamos saber con que efectivos de seguridade se contou en dito evento, por favor. Manolo, está pisado. La seguridad que contaba el evento era seguridad privada del propio evento, seguridad privada nuestra, servicios de la Guardia Civil en contacto continuo porque sabía del mismo y estábamos 8 concejales de los 10 que somos para cualquier tipo de eventualidad. El control era total dentro del propio recinto y estaba controlado por la seguridad que traía el propio evento. Entonces, me está dicindo que a Guardia Civil estuvo presente en todo momento nos exteriores do evento? Yo no estaba fuera del recinto, yo estaba dentro. Si estaban o fuera haciendo sus rondines correspondientes o las patrullas que correspondieran, no lo sé, no le puedo contestar. Yo estaba dentro del evento. Non ten constancia de que fora do evento hubiese algún tipo de control? ¿Perdón? Si no tiene constancia de que hubiese algún tipo de control nos exteriores do evento. Hombre, el control era el propio que había nos exteriores. Sí, sí. Vale. Moi ben, gracias. Vale. Eu quería facerlle unha pregunta ao señor alcalde. Vostede estivo antes no tema do auga dicindo que nós decíamos e non decíamos. Entón, simplemente, a cota fixa que vai pagar agora mesmo un veciño no concepto de saneamento, cando entre en vigor este contrato, que teña abastecemento por pozos de auga, vai ser 29,47, sí ou non? Simplemente eso, sí ou non? Usted pregunta e me permitirá que a resposta lixe eu, non? Si ou non, pode lexir. Ben, vou explicar. Creo que eu expliquei no debate. Coa implantación do novo contrato, o que se vai a facer é un seguimento xusto, e lle volvo a repetir o mesmo. O que non pode ser é que se castigue unha persoa por ter unha traída municipal respecto a unha persoa que teña unha traída particular. O que temos que ter claro é se esa particular ou, en este caso, municipal, canto virte ao alcantarillado, canto fai uso dos bombeos, canto fai uso da contaminación. Vailles poñer un contador, entón. O contador é moi fácil, decir, os que sí teñen traída municipal sí que teñen contador. Pero os dos pozos vai poñer un contador, entón? Volvo a decir, os únicos que están controlados son os que teñen a traída municipal. Vostede lle parece xusto que unha persoa, en este caso, ter un contador municipal pague máis que aunque non ten, facendo a mellor menos uso? Siga sen respostar, que todos sabemos o que vai vir. Máis preguntas? Vale. E agora tiña un rogo. Neste pleno, fai 3 meses agora, o pasado 29 de abril, o concelleiro de Deportes realizou unhas declaracións sobre o campus Móvete que consideramos ofensivas e inxustas. Calificou o campus dun desastre, chegando a decir que pasaba noites sen dormir polo que ocurría no campus e rematou sentenciando cun a ver cantos teñen este ano, poñendo en dúbida a labor da organización, dos monitores e mesmo as familias que confiaban nese campus. A realidade é outra. A pesar de negar a utilización das instalacións da Seca, onde levaban 4 anos, con traslado forzoso ao pabillón de Lourido, o campus logrou manter e incluso aumentar a súa calidade, chegando novamente a 150 campistas e subindo, mesmo nun escenario de maior competencia e condicións máis difíciles. Tan mal non o farán. Por todo isto, solicitamos ao Concelleiro de Deportes unha disculpa pública,
ás familias dos participantes, aos monitores e monitoras, a organización do campus, recoñecendo a súa profesionalidade, o esforzo que fan posible esta actividade de verán. As palabras teñen peso, e máis cando veñen dun cargo público. Pida disculpas, rectificar é de sabios. Máis preguntas? Partido Socialista? Sí. Sí. Sí, bueno, boa tarde outra vez a todos e a todas. A miña pregunta era para Marcial. Fai uns meses tivemos aquí un pleno no que se truxo unha moción na que todos os partidos estivemos de acordo na non implantación do parque eólico no Monte Castrove. Desde aquí, pois, instouse a todos os colectivos e a todas as institucións, pois, a intentar, pois, que este parque non se instaurara aquí, non? Tamén recentemente vostede, como presidente da Comunidade de Montes, tivo unha asamblea na que, sorpresivamente, ningún dos puntos do orden do día era falar do parque eólico, non? Nos parece que xa o feito de no Monte de Pollo non vai haber nada máis trascendente que a instalación dun parque eólico. Solo por ese feito debería de, como presidente da Comunidade de Montes, facer unha asamblea extraordinaria levando, pois, algunha persoa que poida decir das cousas malas que poida ter e outra, pois, se ten algunha beneficia, para que a xente, pois, pudera, pois, escoitar o que pode ser eso e decidir, non? Que de eso se trata en democracia. Eso non aconteceu, e non só non aconteceu porque vostede ali manifestouse que o parque eólico iba a ir sí ou sí, que daba igual o que dixera a Comunidade de Montes, que eso tampouco é así. Pode chegar a selo, pero a Comunidade de Montes ten moito que decir. E despois tamén xa falaba da cuantía, según palabras de xente que estuvivo ali, da cuantía dos alquileres, que estaba vendo si 42.000, que en Girona pagaban hasta 52, algo que me parece absolutamente lamentable, cando vostede aquí se mostrou en contra dese parque eólico, non? Entón, a pregunta é se vostede, pois como se tratou aquí, vai a facer unha asamblea extraordinaria para explicarlle aos veciños de Pollo o que vai ser o parque eólico. Non sei a que ven esa pregunta aquí. A Asamblea ou a Comunidade de Montes é un ente privado que ten os seus órganos de gobierno. Entonces, se alguén ten que reclamar na comunidade, reclama que ten o seu procedimento igual que temos aquí. A comunidade fixo o seu traballo no seu momento presentando as alegacións. O Ayuntamento fixo o seu traballo presentando alegacións para que os dereitos dos veciños estuveran todos ben preservados. Entón, non sei a que ven usted aquí. Deixe de meterse coa Comunidade de Montes, que son xente que vela polos intereses de todos os veciños, porque do monte é beneficio para todos os veciños, e lle rogo que, por favor, que non se metan máis con ela. Aquí fixamos o noso traballo, a Comunidade de Montes fai o seu traballo, e lle deixen que son capaces de, como fixeron hasta ahora, de organizarse e levar ao buen término o fin da Comunidade de Montes, que é conservar o de todos. Un patrimonio que temos aí e disfrutan todos deles. Entonces, ese é un tema particular, como lle digo, e non temos nada que... Eu, pola miña parte, non vou entrar en debate deso. Xa lle digo así claramente. Xa lle dixen aquí unha vez que trataron de meter a Comunidade de Montes. A Comunidade de Montes non ten que entrar en política ninguna. Entende? Eu teño unhas ideas, os que ten outras, e todos ali teñen distintas ideas. E non vamos a permitir que desde aquí se inventan os partidos políticos na Comunidade de Montes. Ali os comuneros deciden dos puntos que se levan á Asamblea, que é o máximo órgano de goberno. E hasta aquí. Non lle vou dicir máis, xa unha vez lle dixen hasta aquí. E agora hasta aquí. Non me pregunte máis porque non lle vou... Eu creo que non entendeu a pregunta que fixe. Eu non me estou metendo coa Comunidade de Montes. Eu lle plantexei que vostede, como presidente da comunidade e de Montes, e aquí votou, aquí se falou, se instou a todas as institucións en Pollo, a todos os colectivos, desde este Concello, está por escrito,
para Vamos abocar... a ver. Déixeme acabar a pregunta, por favor. Eu son o presidente desta corporación. Vostede, o señor Marcial, lle pode preguntar como concelleiro desta corporación. Non lle pode preguntar aquí como presidente da Comunidade de Montes. E vostede, o que estaba intentando é decir o que tiña que facer como presidente da Comunidade de Montes. Eu non sei se vostede é socio ou non ou comunero da Comunidade de Montes, descoñezo. Pero vostede, se ten algunha, en este caso, algunha aportación que ten que facer á Comunidade de Montes, o que ten que facer é ir á Asamblea e facer esa proposta na Asamblea. Aquí vai a responder como concelleiro da corporación. Ele é concelleiro da corporación, pero ele é membro da corporación. Perfecto. Aquí vai a responder como concelleiro. Pero ele estuvo ali... Eu non sei se vostede é comunero ou non. Señor Moldes, ten outra pregunta? Teño outra pregunta, pero non acabo... Non, porque non é xusto o que está dicindo usted. Eu non lle vou a permitir que lle pregunte como presidente dunha asociación que non está aquí. Como? Pero él, si ten algo... No momento, señor Moldes, no momento que montamos, que houve aquí esa moción, si él tiña un conflito de intereses, o normal é absterse da votación. Entonces, como non? O sea, non é unha persona, ele é unha persona que é directiva e pode, como non? A votación do concelleiro foi clara, e está recollido nun acta, e el vai responder como concelleiro da corporación. Bien, e eu lle critico a postura que ten nesa asamblea. Pode criticar o que queira, estamos en se pregunta. Como non? Ten outra pregunta? Teño outra pregunta, sí, pero no sucesivo lle rogo que me deixe formular as preguntas como quero. Pero pregunta é unha cousa e crítica outra. Non é crítica, eu lle estou dicindo si el non tiña pensado facer unha asamblea para que os veciños, non pode haber nada máis democrático que eso. Está no pleno da corporación, non está na asamblea de Comunidade de Montes. Tucho, non. Ten outra pregunta. Entendo que vos molesta, vale? Entendo que as cousas que lle preocupan ao pueblo a vos molesta. Ten outra pregunta. Entende, vos molesta a todos, vos molesta, entendo que estou facendo o correcto porque vos molesta, vale? Ti te imaginas que alguén te ven a pedir aquí explicacións como concelleiro por ser membro da directiva dunha asociación? Pois sí. Por sí. Pois sí. Vale, perfecto. Dunha asociación. Siguiente pregunta. Pois sí. Siguiente pregunta. Pois sí, non hai ningún problema. Son concelleiro, son cargo público. Perfecto. Vale. Siguiente pregunta. E el tamén, o mismo. Julio, tes outra pregunta, sí ou non? Teño outra pregunta. Pois veña, outra pregunta. A seguinte pregunta vai para vostede. Moi ben. Por certo, mire, son unha persona tremendamente feliz. Teño unha familia extraordinaria, teño uns amigos extraordinarios, un grupo, uns compañeros de partido extraordinarios, un traballo que me gusta, salud de momento, e non teño ningún problema, ningún. O sea, que vostede fala de min. Sabe a mí o que me encorajina? Vir aquí e ver un alcalde tan mentireiro, tan falso. Iso que me encorajina. Por eso me molesta. Por eso me molesta. Entonces, a pregunta é, eso podelo considerar un ruego, que xo regalo. Vale. A pregunta é, vostede, eu lle preguntei o mes pasado no pleno si coñecía a actividade que estaba a facer a empresa Valoriza na nave da Graña, que hai ali en Campelo. Bueno, non sabía. En este mes non foi por ali, tampouco tuvo tempo a ir. Vostede vai ten tempo para ir ás misas, ás procesións, a facerse fotos nos miraderos, e non tempo para ir a resolver un problema que teñen os veciños de Campelo na nave que hai ali na canteira da Graña. Estás a rir dos veciños de Campelo, claramente. Eu sou un veciño de Campelo e considero que se está rindo de nós, por eso digo aquí moitas veces. Eso que me molesta, que se ría dos veciños. Vostede que tanto alardeaba de que o anterior grupo de goberno teñen que ser máis humildes, teñen que ser máis transparentes coa xente, teñen que pedir máis perdón. Vostede estuvo nunha reunión que dixo que iba a resolver o problema. A día de hoxe o problema non só non está resolto, está enquistado e está ali. Me gustaría saber se a empresa que está, como todos o sabemos, menos vostede, porque vostede, como decían por aí, sabe o que quere, non? Entonces, queríamos saber se a empresa que está ali instalada ten licencia de actividade ou este Concello deu unha licencia de actividade, porque a actividade está se exercendo. Se a ten, bueno, pois está mentindo. Se non a ten, está deixando de exercer as súas funcións porque está habendo actividade, vale? Entonces, exerza como alcalde, vale? E non vai a só aos saraos e vai ali onde hai o problema. Que os veciños de Campelo lle prometeu que iba a resolver ese problema, vale? Estábamos moitos ali, e os que nos están a escoitar. A pregunta xa fixe, un non entendeu, a da licencia de actividade. Como vostede fala demasiado, as persoas que falan demasiado se suelen equivocar. Este alcalde que lle fala, pois ainda manteu a semana pasada unha reunión cos veciños. Dicir, eu non me escondo de ningún tipo de problema, vou de cara sempre. E como vostede fala demasiado, ademais de ir a actos culturales, eventos, entierros, tamén vou onde hai problemas. De primeira línea, e vou ali.
Non escapa. A semana pasada, perdón. Nunca o fixen, sí, podelle preguntar aos veciños. Sí, a quen convocou? Porque non... Non sei, vostede fala demasiado. Vostede estuvo con 2 veciños, pero non coa asociación. Non ve como fala demasiado. Lle pode preguntar, porque pode quedar en ridículo, e lle pode preguntar á asociación de veciños se estuvo ou pediu unha reunión e non estuveron aquí acompañado de máis veciños e non se produce unha reunión neste Concello. Pregunte, e despois lle permito que no seguinte pleno me pida disculpas. Non. Vale, seguinte pregunta. A seguinte pregunta é para a concelleira de Turismo, Rocío Cochón, ou, bueno, quen teña ben responder. E ao respecto da Illa de Tambo, no convenio de cesión do Ministerio de Defensa da Illa ao Concello, incluíase, pois, a mellora e a conservación do espazo natural e do patrimonio. Entón, a nosa pregunta é: queríamos coñecer dende xullo de 2023 ata a actualidade cal foi o investimento que se fixo por parte do Concello en desbroces das marxes das sendas, eliminación de eucaliptos e acacias de pequeno diámetro, bueno, rareo así de varas, eliminación no contorno da capela e do lazareto dos eucaliptos e das acacias que ameazan as edificacións, eliminación dos refugallos e os cascotes das obras militares que están diseminados por toda a illa, eliminación de hedras e de especies que debilitan as estruturas do lazareto e do destacamento, e a reposición do valado de protección que había na zona dunar da praia de Area da Illa, melloras no peirao de acceso por Adreira e melloras no acceso ao areal e ao faro de Tenlo, incluindo a varanda que é tan necesaria para poder acceder con seguridade. Queríamos saber en estes 2 anos cal foi o montante total do investido polo Concello en conceptos como este de conservación e de mellora dos espazos da Illa de Tambo. Non se preocupe que todos esos datos están detallados no informe que se realiza para a Comisión de Seguimento. Se non o ve uno ata o de agora, daremos de traslado e xa o ten para a seguinte... Por escrito. Sí. Gracias. Moi ben. Espera que teño un rogo. Me queda un rogo. Moi ben. No sucesivo lle pido ao señor alcalde que cando faga unha pregunta a un concelleiro que responda ao concelleiro si ten a ben, porque estou vendo que os concelleiros teñen voto pero non teñen voz, nada máis. Ben, eu simplemente vou a decir unha cousa. De gusto ou non e de forma democrática fun elexido presidente desta corporación. Logo, me toca moderar, me toca, en este caso, un pouco dirixir este pleno. Ben, o que lle vou a pedir tamén, como membro deste grupo e compañeiro de todos os concelleiros, é que dunha vez por todas deixe de faltarlle ao respeto, porque moitas veces quere facer esa aportación de que vostede parece que é superior, ou dicir, eu o que me gustaría é, cada un pode ter unha opinión distinta, pero o que me gustaría, e yo pido, como compañeiro de todos, e orgulloso que me sinto de todos os concelleiros, é que se dirixe a eles, sobre todo nas comisións, con respeto. Eu creo que vostede, non sei, decir, a mí me gustaría que algún día empezara a coller, e lle permito de esquerda a dereita ou dereita a esquerda, e que se dirixe a eles e que a cara lle diga a ver que vostede se considera mellor concelleiro que a quen. É dicir, se considera mellor concelleiro que o concelleiro de festas, que a concelleira de cultura, que a concelleira de xuventude, a de benestar, a de obras, a de medio ambiente, a de seguridade, a de deportes, ou incluso co propio alcalde. Logo o que lle pido é que sexa un pouco respetuoso, porque vostede pode ter outra opinión, pero xa está ben de dirixirse con, en este caso, con esas faltas de respeto e con eses desagravios aos seus compañeiros. Perfecto. É a miña opinión. Moi ben. Boas noites. Si me nomea a mí, le pido que a miña non.